Este primeiro circuito 3x3 da Deputación da Coruña no Concello de Carballo. Inmortalizando estos momentos la fase final de este 3x3 de Deputación de Coruña hoxe no Concello de Brión.
Boa tarde, benvidos, benvidas novamente a canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, neste caso para a segunda semifinal entre o Leima Basket Coruña, que exerce de anfitrión, co Mombús Obradoiro que é o campeón na edición de 2023, ten 10 títulos contra un Basket Coruña que gañou a Copa Galicia en 1996. Dous equipos que competirán esta tempada en primeira FEB en apenas 6 minutos 40 segundos exactamente. Comezará esta segunda semifinal, 39 edición. Saúdos novamente de quen vai narrar esta segunda semifinal tamén, Millán Gómez, cos comentarios de Miguel Piñeiro. Hola Miguel, boa tarde, benvido. Hola, boa tarde, moitas gracias. Exxogador de OAR Ferrol durante moitas tempadas, entre outros na Aronés. Hola Miguel, que sensacións tes para este partido, para esta segunda semifinal? Bueno, pois esperemos que sexa un partido como que disputaron en Vila García, non? Con moitas alternativas, que sexa disputado, pese a que eu creo que neste caso o Leima ten un poquinho de desventaxa porque lle faltan dous xogadores que lle poden aportar sobre todo puntos, non? Pero bueno, estamos na pretempada, isto é para facer probas, para facer experimentos, o único que espero é que sexa un partido disputado, vale? Un Leima Basket Coruña, adestrado en esta tempada por Carlas Marco, un Mombús Obradoiro dirixido polo ex adestrador de Basket Coruña estas últimas 3 tempadas, Diego Epifanio, previamente tamén primeiro adestrador do Breogán, 2 ascensos en Galicia, un co Breogán, outro con Coruña e un previo con San Pablo Burgos. Presentación dos equipos e imos ver unha ovación seguro tremenda a Diego Epifanio. Merecida. Agora a presentación de Leima Basket Coruña. Vai comezar en apenas 3 minutos e 20 segundos esta segunda semifinal. Un partido entre dous equipos de primeira federación, o Leima Basket Coruña, despois da súa primeira tempada na súa historia en ACB, así a todo gañando aquí ao Real Madrid e ao Barça durante a pasada tempada, como Mombús Obradoiro, que xogará a segunda tempada consecutiva en primeira FEB. O Leima Basket Coruña, que non repite ningún xogador da pasada tempada, ten dous campións recentes continentais, Caio Pacheco con Brasil, a América o pasado domingo, Brad Makachi, campeón do Afrobásquet con Angola, minuto de silencio, a igual que na primeira semifinal. Minuto de silencio por Jonathan Sobrino Vila, o árbitro galego. E tamén por Vicente Sanchís, histórico árbitro español.
Aplausos na memoria de Vicente Sanchís e de Jonathan Sobrino Vila. Si me permites, ahora que le fixeron este rendido homenaxe a Vicente, lógicamente o coñecía desde hacía moitos anos, gran persona e un árbitro excepcional. Sempre recordarei cando íbamos moitas veces a xogar a Cataluña, sobre todo na cancha do Español e do Barça. O día anterior, os venres, que íbamos a entrenar, nesa hora que nos daban para entrenar previo ao partido, moitas veces Vicente, aínda que tivera partido de ACB ou non tivera partido, estaba arbitrando partidos de categorías inferiores. Un árbitro que xa era internacional daquela. Vicente vivía o arbitraxe, vivía baloncesto. En algunhas fotos que pasaron ahora polos videomarcadores se ve con outros, bueno, con grandes xogadores tamén, pero con outro mítico da fotografía neste país que era Miguel Ángel Forniés. E realmente son dúas persoas de baloncesto de toda a vida que o viviron de principio a final. Con Vicente tuve unha sorte desde que está en Galiza de coincidir con él na reunión anual dos veteranos de Obradoiro. Unha persona educada, unha persona sempre con unha palabra, un halago. De verdad que era un placer, Vicente Sánchez. Este partido, esta segunda semifinal, espera rival na final de mañá. O Río Brogan, despois de gañar 108-75, o Club Ourense Baloncesto. Un Obradoiro que lle gañou outro día en Vilagarcía ao Básquet Coruña, e un Obradoiro que tamén lle gañou o pasado luns ao Porto Portugués, equipo habitual da FIBA Europe Cup, o equipo portugués, no multiusos Fontes do Sar, nunha estupenda iniciativa, por certo, porque foi un partido a porta aberta. O no Monbus Obradoiro, equipo adestrado esta tempada por un tipo absolutamente sensacional como Diego Epifanio, un adestrador fantástico, un Monbus Obradoiro que mantén a varios xogadores con respecto á tempada pasada, o caso do base escolta Sergi Quintela, galego, lucense, o escolta Alex Barcelou, tamén ao ala pivote Alex Galán por segunda tempada consecutiva, ex do Básquet Coruña. O Básquet Coruña ascendeu a ACB, e mantén eses xogadores. Tamén subiu, promocionou a Alonso Grela, o base de Avilés, o base canteirán do Obradoiro, e tamén volveu ao Monbus Obradoiro Leo Westermann, o base internacional francés, ex xogador do Barça, entre outros equipos. Neste partido, arbitrado por Laura Piñeiro, que acaban de escoitar agora porque veu nos saudar, o igual que os seus compañeros Jacobo Rial e Alejandro Pellitero. Miguel, a min isto xa me pasou na primeira semifinal, encántame que me veñan saudar. Claro que sí, a todos. No, pero bueno, imos ver, porque saudaronos os tres árbitros e os xogadores na primeira semifinal. Imos ver se os xogadores tamén nesta segunda semifinal, se non podemos ser máis críticos. Non lle tenemos en conta, diremos que están moi concentrados no partido. Sí, imos dicir eso, sí. Xa saben, Básquet Coruña hoxe coa baixa de Caio Pacheco, do base brasileiro, campeón da América na final do pasado domingo contra a Argentina, pero si está hoxe o ala pivote angoleño Bras Makashi, campeón do Afrobásquet. Un Obradoiro que tenga tres xogadores que a tempada pasada militaron no Básquet Coruña: Yurio Barrota, Goran Huskic e tamén neste caso Ole Lumbis, base escoltaleiro Ole Lumbis. Imos ver o primeiro quinteto do Monbus Obradoiro, neste caso con Leo Westermann na posición de 1, Sergi Quintela no 2, no 3 Junior Barrota, no 4 vai estar Aitor Echeguren na posición de 5, Felipe dos Anjos. Perdón, na posición da pivote o lucense, outro galego, Diego Sergei, o xogador formado no Estudiantes de Lugo. Por parte do Básquet Coruña, con Dida Cuevas, con Guillem Jou, con Jacobo Díaz Alejano, con Bras Makashi e Ilimane Diop. Todo un internacional con España, Ilimane Diop. Berros de Leima. Dous xogadores galegos na pista, os dous en Monbus Obradoiro, os dous de Lugo, Sergi Quintela e Diego Sergei. Primeiro balón é para Dida Cuevas, o ex base do Casademón Zaragoza, subindo o balón, defendido por Sergi Quintela, recibe Ilimane Diop,
Balón para Guillem Jou, ex de Básquet Manresa. Balón para Jacobo Díaz. Ahí está, no poste medio defendido por Junior Barrueta. Ahí va Jacobo. Lanza y taponazo de Junior Barrueta. Taponazo do puertorriqueño nadado en Miami. En diagonal cara Sergi Quintela. Balón para Leo Westerman. Ahí está Leo Westerman. Jugando nuevamente un partido oficial co Obradoiro. Leo Westerman, segunda etapa. Ahí está Leo Westerman para Sergi Quintela, perfil izquierdo. Ataca Jacobo Díaz Alejano, lanza Sergi Curto. Balón que recupera Ken Senón, Sergi Quintela Salvador, que marca xogada coa man esquerda. Primeira sensación, Miguel. Bueno, están os dous equipos moi agresivos, non? Veuse xa na primeira defensa que fixo Barrueta e agora nesta entrada de Quintela tamén, non? Xa hai un partido de Vila García e parece que se teñen gana. Esgotou a posesión o Monbus Obradoiro, que é o mismo, moi boa defensa de Básquet Coruña, equipo adestrado por Carlas Marco, que ven de gañar a Liga Francesa con Paris Basketball e xogar os cuartos de final da Euroliga. Dida Cuevas para Bras Makashi, Jacobo Díaz, horizontal para Elimane Diop. Ahí está Dida Cuevas. 8 segundos restan de posesión, lanza Jacobo Díaz e falla. Falló Jacobo Díaz, pero hay falta do Monbus Obradoiro. Balón nuevamente para Leima Básquet Coruña. Dicías, Miguel. Sí, que vai ser un partido intenso, desde luego o inicio moi intenso na defensa por parte dos dous equipos. Ahí está Elimane Diop para Dida Cuevas. Ahí está Dida Cuevas para Jacobo Díaz. Balón cara Bras Makashi. Dida Cuevas. Vai cara adentro, esvara. Esgota posesión, balón para Monbus Obradoiro. Non pode tocar o balón, é o que di Diego Epifanio. Na primeira semifinal gozamos, Miguel, coas verbas de Moncho López, neste caso vai ser de Diego Epifanio, que podemos considerar xa galego, Bueno, Moncho López, para que, por lo que a xente non o sabe, fomos ao mismo colexio, vale, toda a vida. Moncho foi a Santiago Apóstol como fun eu, e compartimos colexio hasta terceiro de BU. Leo Westerman para Junior Barrueta, Felipe Dos Anjos. Ahí está Leo Westerman, bloqueo de Felipe Dos Anjos. Atopa Sergi Quintela, poste baixo para Felipe Dos Anjos con Elimane Diop. Ahí está Leo Westerman, finta al tripla. Finta, vai contra Táboa, que xogada, non anota, rebote ofensivo Felipe Dos Anjos, Junior Barrueta dende lonxe, tripla de Junior Barrueta, 0-3 no marcador, celebra Junior Barrueta, o ex do Leima Básquet Coruña, nestas últimas tempadas. Dida Cuevas, Elimane Diop, Guillem Jou. Ahí está Elimane Diop. E hai falta de Leo Westerman ou de Diego Sergei. Ergue a man Diego Sergei, o lucense. Recordoume o movimento de Westerman, recordoume un pouco a mano Ginóbili, no ataque anterior. Sí, aparte manexa moi ben as fintas, manexa moi ben o corpo, sobre todo, se falamos na primeira semifinal que Dominic Mabra, a base de Brogan é moi alto, pois igual Leo Westerman, non? Que quizáis incluso máis e quizáis máis forte. Aí recupera Sergi Quintela, que atopa Diego Sergei, anota contra Táboa, 2+1, xogada entre galegos, xogada entre lucenses, anotou Diego Sergei. 5-0 no marcador. E vai Diego Sergei co tiro libre adicional. É normal tamén nestes primeiros partidos de tempada que os ataques non sexan moi fluidos. Probablemente, aínda que non estén moi rodados os equipos, as defensas poden estar por encima dos ataques en moitas ocasións. Subo balón, Dida Cuevas. Xa xogando en pista ofensiva, fallou o tiro libre adicional Diego Sergei. Balón para Elimane Diop, que ten ese rango de tiro, lanza de 3 e anota os 3 primeiros puntos de Básquet Coruña en competición oficial. Esta tempada é de Elimane Diop, o ex xogador tantas tempadas de Baskonia. Diego Sergei, que pase de Sergi Quintela, picadiño, perdón, de Leo Westerman, canasta de Diego Sergei, 4 puntos do lucense. Dida Cuevas para Elimane Diop, Guillem Jou, aí está o ex do Básquet Manresa, Dida Cuevas. Xogando Básquet Coruña no quinteto inicial con 4 españois. Aí está Guillem Jou de 3, falla, rebote Elimane Diop. Balón de Dida Cuevas que lanza de 3, falla. Loitando rebote Elimane Diop. Balón para Sergi Quintela, Leo Westerman, Junior Barrueta, que non o pensa, lanza, falla, rebote Felipe Dos Anjos. Aí está o brasileiro, para Junior Barrueta, Leo Westerman, lanza de 3.
triple A, 3 no marcador, máxima vantaxe para Monbuso Obradoiro máis 7 para o partido. O Leima Basket Coruña para o Carlas Marco, 3 no marcador, 3 minutos 33 segundos consumidos de partido. Sensacións, Miguel? Pois mira, está me gustando moito o Westerman, moito. Eu creo que hasta agora o xogador que está realmente repartindo xogo na pista. E de eso está aproveitando moi ben Serguei, que está no sitio oportuno sempre tamén. Por parte do Leima, eu creo que están un pouquiño, vamos a decir, obtusos no ataque, vale? Pero é normal, tampouco hai que alarmar con estas cousas porque levamos pouco tempo de entrenamentos e, lóxicamente, os ataques costa coller as cousas. É un entrenador novo, 12 xogadores novos, vale? No caso do Obradoiro, pois bueno, coa coherencia que ten de exxogadores do Leima e tamén co entrenador, pois pode estar a cousa máis fluida. E no caso do Leima, seguramente tenían que traballar moito nestas 3 semanas que quedan. Busca Leima Basket Coruña o seu segundo título, gañou o primeiro no 96, busca un 10º Obradoiro que gañou consecutivamente 8 entre 2010 e 2017, gañou en 2019, en 2020 non se competiu por mor da Covid e volveu gañar no 2023 no Pazos Deportes de Lugo. Un Monbuso Obradoiro que hoxe ten as baixas do aleiro Diogo Brito, portugués, o xogador ex do COP, ao igual que o seu ex compañeiro Rafa Lisboa, está con Portugal para xogar os oitavos de final mañá 2:15 contra Alemanha. E tamén non conta hoxe con Denzel Anderson, o ala pivote sueco. Completan a rotación de Leima Basket Coruña Anxo Soto, Carlos Varela, tamén Santiago Martínez por parte de Monbuso Obradoiro, Rodrigo Díaz, Mateo Cambón, porque Diego Sergei está sendo titular, leva xa 4 puntos. E despois tamén dicir que Alonso Grela, tal como comentei ao principio, é xogador a todos os efectos do primeiro equipo base de Mieres. Recoñece a falta Junior Barrueta. Balón para Abdutian, que entrou en pista, segunda etapa en Basket Coruña. Aí está tamén Danilo Bernovic, ex de La Laguna Tenerife, que lanza de 3, falla, anotou con suspense na súa primeira posesión oficial con Basket Coruña, anota o aleiro Danilo Bernovic, que por certo é xogador de formación local e cupo. Falta ahora de Abdutian ante Leo Westerman. Os cambios no Leima eu creo que van máis orientados tamén a desatascar ese ataque, pero que tanto Bernovic como Jorgensen teñen puntos para facer. Vai entrar Alex Galán, o ala pivote de Monbuso Obradoiro, segunda tempada en Santiago, un dos heróis do ascenso de Basket Coruña en 2024. Marcha Diego Sergei, o lucenso galego, tras anotar 4 puntazos. Leva unha falta, aí está Sergi Quintela, ofrece o bloqueo Felipe dos Anjos. Aí está Sergi Quintela. Penetración, non anota, rebote para Paul Jorgensen, que está en pista. Outra das fichaxes do Leima Basket Coruña. Bueno, realmente son todas, porque son todos os xogadores novos do Basket Coruña. Tamén entrou Carlos Varela en pista, o dorsal número 22. Está con 10 rotacións, 10 fichas senior o Leima Basket Coruña. Aí está Brad Makashi, que falla. Perdón, Joan Quimencía, que tamén entrou en pista, o ala pivote, o ex xogador estas dúas últimas tempadas en ACB, en FIBA Eurocup do Casademón Zaragoza. Aí está Sergi Quintela, Leo Westerman, vai cara adentro, abre Carales Galán, que lanza de 3, falla, rebote, Abdutian, o ex de Tizona Burgos, pido cambio Goran Fuskic, Alex Barcelou tamén, e tamén Alonso Grela. Vai a haber triplo cambio. Balón que colle Carlos Varela, que finta, lanza en suspensión, falla, rebote Abdutian. Balón para Paul Jorgensen. Ainda que non está notando Leima ahora, está tendo máis posicións máis claras de tiro. Aí vai, no tiro de media distancia, Paul Jorgensen. O esto fue en labrada nota, tiro de media distancia. 8-10 no marcador, 5-10 de parcial para Leima Basket Coruña. Sube Leo Westerman o balón. Ahí está Sergi Quintela, Salvador. Recibe Alex Galán. Leo Westerman para Alex Galán. Lanza y anota contra Tabua.
Westerman para min está facendo todo ben en ataque, todo. É un xogador de outra categoría que afortunadamente imos gozar novamente en Galicia na primeira FEP como Muso Obradoiro. Carlos Varela, Joan Quimencía. Ahí está Danilo Bernovic, Abdutian, Paul Jorgensen. Cambia de dirección, penetra Paul Jorgensen ante Felipe Dos Anjos. ¡Qué canastra de Paul Jorgensen! 4 puntos consecutivos, 4 puntos totais do ex do Fuenlabrada. Outro mete puntos, Miguel? Pois sí, eu creo que Carles Marco haberá rotacións moi amplias, non? Porque estamos na pretempada, pero estos cambios para min foron moi acertados. Sergi Quintela, Westerman, pase extra cara Junior Barrueta, lanza e anota de 3, Junior Barrueta. 10-15 no marcador. Vai haber tamén trocos en Básquet Coruña. Aí Joan Quimencía, vai cara adentro. Joan Quimencía que forzou a falta. Marchan Felipe Dos Anjos, marcha Sergi Quintela e marcha Leo Westerman. Marcha un base, un escolta e un pivote. Os cambios serán así, de 2 en 2 ou de 3 en 3 para rotar minutos e non cargar, non? Claro que Básquet Coruña ten 10 fichas senior hoxe por esa baixa de Caio Pacheco que chegou hoxe. Ten dúas importantes, non? E a de Cremo tamén. Eu Cremo, sí. Esas dúas incorporacións lle teñen que dar tamén moita… Por lo tanto, 9. Máis fluidez en ataque a Leima. Eu Cremo, Castendeu con San Pablo Burgos esta pasada primavera. O balón para Alonso Grela, o asturiano Goran Huskic no poste, Alex Galán xogou entre interiores de Monbuso Obradoiro, lanza Alex Galán, falla, rebote, Jacobo Díaz Alejano. Lanza agora Guillén Jou, falla, rebote ofensivo de Jacobo Díaz, balón para Carlos Varela. E hai falta en defensa do Obradoiro entre Limane Diop. Marcha Abdutian e vai entrar Ole Lundqvist, que é unha debilidade persoal miña, Miguel, xogador que pode xogar de base, de escolta, de aleiro. Marcha Junior Barrueta, entra Ole Lundqvist, ex xogador tamén de Básquet Coruña. Moi polivalente. Vai haber tiros libres para Jacobo Díaz Alejano, un xogador que pode xogar o 3 e o 4. Dorsal 50. Vai co primeiro tiro libre, anota. Vai co segundo, tamén anota. Punto número 12 de Leima Básquet Coruña, 12-15. Subindo balón Ole Lundqvist, exercendo de base, altísimo Ole Lundqvist, base, escolta e aleiro. Aí está Alonso Grela, outro base. Esgota bote, balón para Goran Huskic, que pase, Carales Galán, que anota contra Taua. Miguel, Goran Huskic, que eu sempre digo, que é un base no corpo de pivote, porque ve o xogo ás mil maravillas. Sigue Monbuso Obradoiro co balón. Balón para Goran Huskic, Ole Lundqvist. Balón para Goran Huskic no poste medio. Ole Lundqvist vai cara adentro, con potencia, con fortaleza e anota para colocar o 12-19 máis 7 Obradoiro. Novamente igualando a súa máxima vantaxe, 7 puntos, tamén o 3-10 no seu momento. Aí está Guillem Jou. Perdo balón para Alonso Grela, lanza de 3, Alex Barceló, falla. Vai co segundo a tripla consecutiva e anota, agora sí, Alex Barceló. Vaya tirador, Miguel. É un xogador que ten confianza, sabe que fallou un tiro, enseguida lle chegou de un rebote e volveu a tirar. Eso, é un anotador e o está demostrando. O ex de Heidelberg na Bundesliga, 14,5 puntos a pasada tempada en Obradoiro. Penalización de Básquet Coruña, penalización de Guillén Jou, balón para Obradoiro. Vai a entrar novamente
Paul Jorgensen, que con esa baixa de Joe Cremo, que efectivamente non está na listaxe oficial, terá que asumir Miguel máis rotación, máis rol, porque digamos que son os dous anotadores exteriores principais de Leima Basket Coruña, e a baixa tamén do base Caio Pacheco. Está claro que esa ahora mismo Leima no xogo exterior ten un poquinho de debilidade por esas baixas, pero todo eso é para mellorar, co cual de aquí a que empece a liga teñen tempo para comprar esos xogadores e que den un plus no ataque ao equipo, ¿no? Xa se prepara Paul Jorgensen, que entra a pista, vai marchar Imos Berken, marcha Joan Mencía, por tanto, marcha un ala pivote, entra un escolta, reconfiguración no quinteto de Leima Basket Coruña. Vai xogar na posición de 4 Jacobo Díaz, en a posición de 5 Iliman Diop, e a Guillén Jou pasa 2 ou 3. Aí está Alex Barcelo, o estadounidense, balón para Goran Huskic, a 6 metros e medio da canastra, defendido por Iliman Diop, vai, dobra, Carales Galán, chega en terceira instancia, Ole Lumbis, e hai falta en defensa de Leima Basket Coruña. Que a cuarta, por tanto, entra en bonus, quedan poquinhos segundos, 36 segundos, 3 décimas, máis 10, Obradoiro máxima vantaxe, ¿no? Lo que decías, ¿no? Esa conexión entre xogadores que se coñecen xa como Huskic e Lunkis, bueno, pues tamén ahora mismo. Exactamente. Que levan xa xogando un tempo e que queiras que non, da igual con que entrenador este o en que equipo, xa se coñecen, ¿no? Anotou o primeiro, fallou o segundo, rebote Guillem Jou, o catalán, subindo balón, outro catalán, Didac Cuevas. Aí está Didac Cuevas, recibe Jacobo Díaz, corte porta atrás para Paul Jorgensen, estrapas cara Iliman Diop, que ten ese rango de tiro, falla, rebote ofensivo para Paul Jorgensen. Aí está Jacobo Díaz, que finta de 3, novamente cara Paul Jorgensen, 8 segundos de posesión, vai cara dentro, defendido por Alex Barcelo, falta de Alex Barcelo. Ben forzada. Ademais serán tiros porque está en bonus. Basket Coruña. Para esta derradeira, en principio, rotación do primeiro cuarto de segundo, 7 décimas, entra Bras Makashi en Basket Coruña. Por Iliman Diop, anotou o primeiro Paul Jorgensen, que xa leva 5 puntos. En 2 ratiños, Miguel? Sí, en nada, en nada. 2 minutos de unha vez e ahora outros 3. Lanza o segundo, anota, 14-23. Subindo balón Alonso Grela, Goran Huskic. Balón para Ole Lumbis, que perde o balón, 4 segundos, 3 décimas. Balón para Basket Coruña, saca Jacobo Díaz para Didac Cuevas, que vai lanzar, lanza! Non anota, 14-23, non anotou agora Alonso Grela. Chegamos ao remate do primeiro cuarto. Leima Basket Coruña 14, Monbus Obradoiro 23 na segunda semifinal, 39 edición Copa Galicia. Sensacións, Miguel Piñeiro. Pues mira, empezando por lo que comentaste a final de Huskic, esta última xogada o define tamén. Exerceu de base, porque o pase que meteu era boísimo. Pero bueno, eu creo que me vou repetir un pouquiño, pero ao Leima lle queda máis que facer por esa plantilla completamente nova, non? Creo que hai máis traballo por facer no Leima que queda no Obradoiro, pero é moi normal porque son 12 xogadores novos, entrenador novo, eso leva un tempiño, vale? Obradoiro, bueno, eso de ter 4 xogadores que vienen do mismo sitio, entrenador e non sei que, parte con unha certa ventaxa. Ahora, bueno, hai que tamén contar que no Leima quedan esas incorporacións e que pescou moi ben en San Pablo e en Tizona, non? Nos 2 equipos en Burgos. Entonces, ao final, eso tamén ter que dar un resultado positivo e que o equipo vaya pouco a pouco para arriba. Literalmente, Leima Basket Coruña con nova rotación e novo primeiro adestrador, Carlas Marco. Novamente como primeiro adestrador, ten experiencia nesta categoría con Palencia e con Oviedo, polo tanto coñece perfectamente a categoría. Carlas Marco, exxogador, exbase tamén da selección española. Bo xogador tamén na súa época, claro que sí. Fora, zurdiño. Sí, un base serio, non? Un base serio, director, consistente, un base director. Xogador do Valladolid, entre outros tamén, do Juventud. O que pensaba que habería hoxe era máis xente no Coliseum. Contando que a tempada pasada isto estaba abarrotado,
Aí sei que casi estamos no Brau todavía e que isto non é unha competición para min si é oficial, pero bueno, non é a Liga. Coidei que neste partido, sobre todo no segundo, que houbera máis xente. Supoño que mañá, na final, isto se incrementará. Estou moi de acordo contigo, o que pasa que tamén é certo que, claro, ser un pabellón tan grande dá a sensación de que hai menos xente da que realmente hai. Pero sí, eu tamén esperaba máis, Miguel. Pero bueno, son máis xente que nos está vendo, a través da canal de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Seguro. Vai iniciar este segundo cuarto, 14-23, máis 9 Monbus Obradoiro. Vai sacar a Alex Galán, acompañado por Alex Barcelo, por Alonso Grela, por Ole Lumbis e por Goran Huskic. Ole Lumbis botando detrás das costas. Balón para Alex Galán. Aí vai cara adentro, lanza, non anota, rebote para Guillem Jou, rápido, Calabras Makashi, que non anota. Balón para Alex Barcelo, Alonso Grela, aí está Bas Asturiano, por detrás, que pase de Alex Barcelo, cara Goran Huskic, 14-25, bordando balón o baloncesto nesta transición Monbus Obradoiro. E falta de Ole Lumbis, que protesta airadamente. Estas cousas pasan, de fallar unha canasta fácil nun contraataque por parte de Leima a que te metan 2 puntos rapidísimo, é unha diferencia de 4. El partido arbitrado por Jacobo Rial, Alejandro Pellitero e Laura Piñeiro, que foi quen decidiu esta falta. Guillem Jou, hasta el de Básquet Manresa, Paul Jorgensen, lanza de 3, falla, rebote Goran Huskic. Pero está ben tirado, un sí. Está Alex Barcelo, balón para Ole Lumbis. Ole Lumbis recibe na pintura e hai falta en defensa de Leima Básquet Coruña. Bon movimento de balón de Monbus Obradoiro, que está xogando moi ben o baloncesto. Berros de obra. Hai lóxicamente representación de seareiros, de afeccionados do Monbus Obradoiro, que gañou 10 Copas Galicia. Por certo, todas elas con Moncho Fernández. O galego Moncho Fernández, aunque lóxicamente lle enviamos unha aperta dende aquí. O mellor adestrador, evidentemente, galego da historia, e para min un dos mellores adestradores españoles da historia. Moncho Fernández, 10 títulos de Copa Galicia como Monbus Obradoiro, un Cobreogán como adestrador axudante. Aí subo balón Paul Jorgensen, balón para Jacobo Díaz Alejano, recibe Guillem Jou, balón para Paul Jorgensen, Ilimane dio Paul Jorgensen dende el 11, falla, rebote, que se lle escapa a Bras Makashi. Berralle Diego Epifanio, son xogadores que corran para atacar. Aí pasouse de forzas Goran Huskic cara a Alex Galán. Anima Diego Epifanio a Alex Galán, que por certo, despois dun ano, pues volven a toparse Diego Epifanio con Alex Galán. Adestrouno aquí en Básquet Coruña. E bueno, é a terceira vez xa que Diego Epifanio adestra a Goran Huskic. Adestrouno en San Pablo Burgos, adestrouno en Básquet Coruña, agora novamente en Monbus Obradoiro. Marcha Leo Westerman, perdón, marcha Ole Lumbis, entra Leo Westerman. A cada calma e salto, sí. Non, ten unha rotación moi boa, Obradoiro ten unha rotación moi boa. Ten un equipo ACB. Sí, a verdad que sí. Aí está Guillem Jou. Danilo Bernovic. Lanza. Importante. Segunda tripla de Danilo Bernovic. O ex de la Laguna Tenerife. Alonso Grela subiendo balón. Ahí está Alex Barcelo. Ahí está estadounidense. Ahí está Goran Huskic, que tiña tempo, espacio, pero reculou ben. Bras Makashi. Rebote Ilimane Diop. Ahí está Paul Jorgensen. La horizontal, la paralela que se dio en fútbol sala. Ahí está Jacobo Díaz. No poste medio. Recupera Alex Barcelo. Y a pedir tempo morto Diego Epifanio, pero retirou uno, cancelou uno. Que luxo, escoitar aquí os adestradores, Pues claro que sí, estamos moi cerquiña neste caso do banquillo de Obradoiro. Tocou neste lado. Sí que temos aquí unha conexión directa. Con todo o que quero a Diego Epifanio, que a cada momento lle poño o micro. Eso que lle preguntei a Diego Epifanio na Radio Galega, na miña sección de baloncesto que tive estes 2 anos no contraataque con Pedro Pablo Alonso e Toni López García, pregunteille, sinceramente, dixenlle,
non crees que ao mellor o feito de ser tan boa persoa pode afectarte nun mundo tan duro como o baloncesto? A ver, Hai a sensación de que ás veces sí. Hai de todo, non? Hai entrenadores moi impulsivos, hai entrenadores, está o exemplo de Aito, non? Claro. Aito no que na cancha é un tipo que parece sempre moi tranquilo, ainda que a protección vaya por dentro, vale? E logo tes o exemplo, por exemplo, de meu gran amigo xa fallecido, Ricardo Evia, que era todo o contrario, non? Que estaba como acelerado sempre. Evidentemente, o que diste pode ter, si tes autoridade, da igual o carácter que teñas. O importante é que tes ter autoridade e ser respetado polo que ti sabes. En o caso de Diego Epifanio, co que dixese antes, 3 ascensos, con equipos distintos, con tal, seguro que é un entrenador respetado por calquer xogador que veña. E queridísimo Diego Epifanio, o Burgales, 3 ascensos como primer adestrador, pero tamén ascendeu como axudante. Previamente, aí está Dida Cueva subindo o balón. Danilo Bernovic, recibe Guillem Jou. Ofrécese novamente Danilo Bernovic. Yanki Mencía, que lance de 3, falla, rebote, 2 tempos para Obradoiro, no. Dida Cuevas, que lance de 3, falla, rebote para Yanki Mencía. Yanki Mencía, que leva 2 anos en ACB, en FIBA Eurocup no Casamón Zaragoza, xogando dignamente, e para min é un dos xogadores, el, Ilimane Diop e Guillem Jou, que ao baixar un chanzo, baixar unha categoría, teñen que dar un par de pasos adiante, cando menos, e sobre todo Ilimane Diop, que tivo moitas, ten 30 anos, tivo moitas experiencias en Baskonia, xogou tamén en Tenerife, marchou tamén a Liga Belga, e digamos que nunca cumpriu, digamos, o potencial todo que ten, Miguel. Sí, pero ten razón, é dicir, o baixar unha categoría, vai ser un xogadores xa con experiencia, teñen que ter un rol máis importante, non? Un rol máis importante en minutos, rol máis importante en presencia, e non ten que ser solo en puntos, Sí. Ten que ser, pode ser en rebotes, en defensa, o que queiras, pero seguramente o darán, vale, calqueira dos 3, porque teñen ese potencial para ofrecelo. Aí está Diego Sergei, que volveu á pista o lucense, falla de 3, deuse conta, foi rapidamente polo rebote ofensivo. Alex Barcelo de 3, anota o ex de Heidelberg, chegado a metade da tempada pasada, máis 13 Obradoiro, 17-30. E o rebote que colle Grela, Sí, o de Mieres, por certo. De onde é Ricardo Evia. De onde é Ricardo Evia, claro que sí, claro que sí. Recupera, moi amigo. Mira como los escoitou, Eipa. Le falta Alex Barcelo. Como los escoitou Ilimane Diop, Pedimoslle e reivindicouse. Están co auricular, cos AirPods. Por certo, Ricardo era moi amigo de Luis Casimiro, Bueno, de feito, Luis Casimiro, a súa primeira experiencia foi como segundo adestrador en prácticas na 92-93, primeira tempada o Pazo Deportes de Lugo, na que xogaba no Brogan un tal Velimir Perasovic. Exacto. Ainda xogaba esta temporada no Arde Ferrol. Sei, no. Xogaches varias máis. Sí, como 7 ou 8, pero bueno, sí sufrimos este ano a Velimir Perasovic, sí. Un Arde Ferrol que gañou 5 Copas Galicia, e dende aquí, novamente, dar os nosos parabéns pola tempada tremenda do Uniferrol, a pasada tempada subcampións da Eurocup, playoff por segunda tempada consecutiva da Liga Feminina Andesa, o Uniferrol, homenaxeado aquí no último partido no Coliseum da Coruña, a pasada tempada contra o Barça, no antepenúltimo partido no Coliseum da Coruña. Fallou o primeiro tiro libre Ilimane Diop. Aí vai, con esa mecánica tan propia de Ilimane Diop, meteu o segundo. O Uni, ahora que falache do Uni, que é un equipo que Lino López o reinventa cada ano casi, Sí, sí. Decir, lle pasa un pouco a Coleima este ano, Lino sempre consigue estar aí, porque leva ahora mismo uns anos, bueno, o da Euroliga esta xa é o culmen, ¿no? Pero está sempre cambiando un montón de xogadoras porque non teñen o potencial económico de outros equipos, pero sempre consiguen facer unha boa tempada e facer un bo baloncesto. Sí, esta tempada seguen en Uniferrol. A escolta Blanca Millán, a escolta Gala Mestres, a Leira Alba Sánchez Ramos e a pivote Cleg Melia. Rebote Danilo Bernovic, sube balón Dida Cuevas. Defendido por Alonso Grela, balón para Joanqui Mencía. De dereita a esquerda, xogando Leima Basket Coruña, está Paul Jorgensen. Abre cara, Dida Cueva, finta, tripla, vai cara adentro. Defendido por Leo Westerman, falta de Leo Westerman, que protesta. Daza 8-30. E antes que falache de Moncho Fernández,
Ti sabes Don Ramón que Fernández Vidal, perdón. Pois don Ramón Fernández, os dous Monchos, para mí, Moncho Fernández e Moncho López, que comenzaron casi xuntos. Eu me recordo de ir ao campus que facían os dous cando casi non os coñecía nadie en San Narciso, en Marín, que tiñan ali un campus durante moitos anos. Que como invitados íbamos algúns xogadores, incluso foi Danco Sveticani en algún ano tamén por ali a impartir alguna maestría. Sí. Tempo morto en pista, 5 minutos 35 segundos para chegar ao descanso, máis 12 Monbus Obradoiro, 18:30. Xa saben, hoxe cos baixas Leima Basket Coruña do escolta Leiro Jou Cremo, do base Caio Pacheco. Teño que pronunciarlo ben porque a miña moza é de orixe brasileiro, entón, claro. Non te queda máis remedio. Claro, entón, por parte do Obradoiro, as baixas de Diogo Brito, debilidade persoal miña. Tamén a baixa do ala pivote Denzel Anderson, o sueco, o ex do Surne Bilbao Basket. Surne Bilbao Basket, que xogará o venres e sábado vindeiro o torneo masculino de Asburgas Cup, que se está xogando na edición femenina hoxe, mañá e pasado, no Pazo dos Deportes Paco Paz, con Durán Maquinón Ensino Lugo, que xogará, por certo, por a 8ª tempada consecutiva na Liga Femenina Andesa, con Araski de Vitoria-Gasteiz e Perfumerías Avenida. Hai que poñer en valor eso, porque o ano pasado había 3 equipos galegos na Liga Femenina, O Celta. O Celta ao final, pois mira, baixou por moi pouquiño, non? Pois mira, vou dicir unha cuestión de feito. No Celta este ano teñen unha fichaxe que é Carlota Menéndez base, que non puido xogar ningún dos dous partidos da final da Eurocup, e teño a sensación de que con ela, con unha rotación máis, porque competía mellor incluso en Eurocup ela que Liga Femenina Andesa, estarían moito máis preto de gañar a Eurocup. Teño esa sensación, comentei naquel día cando comentei o partido na Radio Galega con Pedro Pablo Alonso, con Javi Torres, e teño esa sensación. Perdeus aqueles dous partidos por un tremendo esguince de nocello. Anota Vic da Cuevas o primeiro tiro libre, 19:30. Vai co segundo, flexiona, lanza e anota 20-30 no marcador. Entra Carlos Varela en Leima Basket Coruña. Dá gusto ver tamén xente da casa. Sí, estaba pensando niso, porque, por exemplo, Basket Coruña o ano pasado, cando ascende, o primeiro partido que gaña aquí o Real Madrid é titular o Martiam a la pivote. Xogador vencellado no Xiria. Alex Barcelo, aí está Ux de Heidelberg. Cambio de dirección, vai cara adentro, intercepta Carlos Varela precisamente. Joan Quimencia protexe co corpo, transición, Marcos Pasos, que xogada, carga o rebote ofensivo Carlos Varela, balón para Monbus Obradoiro. Rápidamente, campo ofensivo, Alex Barcelo se para na liña de 3, lanza, falla, rebote, Abdutiam, segunda etapa en Basket Coruña. Paul Jorgensen polo perfil dereito, lanza, que canastra de Paul Jorgensen. Este xogador Jorgensen vai dar puntos a Leima, seguro. Y a mirar o marcador, pero me estaba tapando Felipe Dos Anjos. O ex de Moraván Andorra, que entra a pista sustituindo agora a Huskic. Felipe Dos Anjos, que debuta hoxe oficialmente como Monbus Obradoiro en setembro de 2018, adestrou e xogou amigables co Breogán durante 25 días, pero daquela non lle fixeron ficha. Anota Paul Jorgensen o tiro libre adicional e volven a pista Sergi Quintela e Junior Barrueta. Marchan Alonso Grela e Alex Barcelo. Junior Barrueta, Felipe Dos Anjos, Leo Westerman. Botando, marcha Danilo Berno, distinta o pase cara dereita, forza a falta. Que xogador, bueno, non é unha novidade, verdade. Me sigue recordando moitos movimentos a Manu Ginóbili, incluso esa cinta que fixe agora. Destro, outro zurdo. Sí, moito, Manu Ginóbili, que deixou unha frase para a historia, aparte dun baloncesto excelso, dun dos mellores equipos que xogou no baloncesto, que foron os San Antonio Spurs da súa xeración, e a xeración dorada da selección argentina. Aquela frase de cando lle pedían os xornalistas que había que botarlle ovos, dicía, isto non vai de botarlle ovos, non vai de xogar ben. Efectivamente. O dos ovos xa se supón. Exacto. Unha experiencia en Europa. A Virtus Bologna.
Fala aquí un dos árbitros coa mesa. Non lle imos poñer o micro, Aí está Obradoiro, Leo Westermann, Sergi Quintela, que finta tripla. Julio Barrueta, lanza de 3. Curto, rebote Danilo Bernovic. Ahí está Carlos Varela, Danilo Bernovic, recibe Joan Mencía. A piques de facer pasos, Jorgensen recibe na pintura, faise espazo, lanza, que canastra de Paul Jorgensen. Sen dúbida, un dos mellores escoltas da pasada primeira FEB nun histórico como baloncesto Fuenlabrada. Xogando poucos minutos, pero levase a 11 puntos, co pouco que está xogando. Iso que ten dúas faltas, non pode forzar moito en defensa. Está Sergi Quintela, abre, Diego Sergi, que le recibe, lanza, falla Lucense, rebote Carlos Varela, Paul Jorgensen, Danilo Bernovic, Abdutiam, ante Felipe dos Anjos, ahí está Usde Tizona, Paul Jorgensen, que ven, aí no 2x2 lateral, lanza Abdutiam, falla, rebote Felipe dos Anjos, rebote do brasileiro, subindo balón Leo Westermann. Defendido por Paul Jorgensen, ten superioridade física, pero que ven na axuda Joan Mencía. Balón para Carlos Varela. E hai falta previa. 25-30. Non a vin esa falta, 7-0 de parcial aberto, do clara. Básquet Coruña. Sí, a verdad que non o vimos porque se puxo estamos tapados. Vai entrar Alex Galán Pozo. Que marcha Diego Sergi, o galego lucense. Formado nos Estudiantes de Lugo, un xogador internacional con España 3x3. Coñezo desde pequeniño porque eu estou no baloncesto Narón. É un chaval que coñecemos desde pequeno de vir a xogar contra os equipos nosos tamén. E aquí entra unha debilidade persoal miña como é Ole Lumbis novamente. Afortunadamente pode gozar del Obradoiro, pero para min Ole Lumbis estas cuestións dos cupos na CB e tal, que se xen 4 ou 5 se xogas, por exemplo, BCL, foi o Brogan hai 2 tempadas. Se fora cupo estou convencido de que era xogador ACB. E para min merecía ser ACB xa este ano. Sergi Quintela, Ole Lumbis, balón para Felipe dos Anjos, defendido por Abdutiam, por a dereita, pola esquerda, falla, rebote Danilo Bernovic, moi bons detalles ofensivos e defensivos de Danilo Bernovic na súa volta a España, que non é ciclista, na volta a España, novamente a un equipo español, a un equipo galego, neste caso Básquet Coruña, Danilo Bernovic, que lanza, falla, cando dubidas acostumas a fallar. Sempre. Subindo balón Ole Lumbis, defendido por Joan Mencía. Aí sai Abdutiam, que xiro cara a dereita, a piques de perdelo, pero mantén que manexo de balón do sueco. Aí aparece Sergi Quintela, que lanza, toca o balón Abdutiam. E hai falta de Básquet Coruña, falta de Abdutiam, que protesta. Está con dous, falta Joan Mencía, está con dúas. Joan Mencía, dúas Paul Jorgensen, dúas Guillem Jou. Un Elimán Diop, un a Carlos Varela, un a Abdutiam e un a Jacobo Díaz Alejano. E que ter que pelear debaixo do tableiro para que os rebotes con dos Anjos é complicado, porque este home ten unha envergadura terrible. Aí está Felipe dos Anjos, xogador da canteira do Real Madrid tamén. Lanza o primeiro, falla, exxogador de Andorra, salvouse, conseguiu a permanencia aquí na antepenúltima xornada no Colisón da Coruña na Liga CB. Con Joan Plaza. Vai o de Río de Janeiro, anota o segundo. Subo balón Dida Cuevas, defendido por Ole Lumbis. 25-31, máis 6, Monbus Obradoiro. Aí está Joan Mencía. Abdutiam, Dida Cuevas, vai cara adentro. Lanza contra Tabua, falla, rebote, do máis listo da clase, neste caso Dida Cuevas, outro para min xogador ACB. Ande a cara entrou con un pouquiño de respeto, Cuevas, nesa tivo un pouquiño de medo. A ver ahora. Que lanzamento moi lonxano de Dida Cuevas, falla, rebote Joan Mencía. Abre cara a Carlos Varela, ven, boa lección aí de Joan Mencía, que se abre o perfil esquerdo. Aí está Carlos Varela, xogando ben o 2x2 central. Aí está Abdutiam, que dubida, lanza, falla. Rebote Ole Lumbis polo centro da pista. E vai Carlos Varela, que me está a gustar moito, nos balances, tanto ofensivo como defensivo, como a nivel de clarividencia ofensiva.
e, por suposto, nas axudas. Sí, sí. Mira, eu votaba en falta ahora mismo tamén, cando non está Jorgensen, no ataque do Leima están como máis atascados, sí. ¿sabes? Falta como alguén que resolva e que anote, non? Porque ahora mismo tiñan unha opción moi boa de chegar ao descanso moi igualados. Están a 6 puntos, pero bueno, podríamos falar incluso de estar igualados si tuvieran un poquinho máis de fluidez no ataque o Leima. Vale. Vai aí Ole Lundqvist. Lanza e anota Ole Lundqvist, que se lesionou xusto a semana do ascenso do Básquet Coruña. Chegou tarde a tempada no seu debut en ACB e para min sempre que xogou estivo a rendemento notable. Anotou o primeiro, 25-32, máis 7, Monbus Obradoiro. Aí vai Ole Lundqvist co segundo, anota os dous limpos sen tocar a rede. No me daba, na primeira semifinal non me saía a verba rede, saíame a verba net en inglés, que se parece? Estabas xogando ao tenis? No, porque estou acostumado a escoitar ás veces os partidos en inglés, por exemplo, da América, ou da Afrobasket, ou do Eurobasket agora a través de Curside, e non me saía a verba e dicir, que non sei, decíame a Miguel Juan, non sei o que queres dicir, e digo, que me saía a verba en inglés, que se parece? Mira, o que falabas antes de Lundqvist, está presionando a todo o campo a Cuevas, que é un xogador moi chiño, máis baixo que él, que é máis rápido, e o está aguantando, E deses xogadores non hai. All around player, se di en inglés. Vai Dida Cuevas. Con tiro libre, anota. 26-33. Xogador fiable dentro 4.60. Vai co segundo falla curto. Rebote, Ole Lundqvist, subindo o balón polo perfil dereito, defendido por Guillem Jou. Aí vai, facéndose espazo, dobra cara a Felipe Dos Anjos, que lanza coa man esquerda e anota. 26-35 máis 9 Monbus Obradoiro. Técnica. A tempo morto, perdón. Había algunha protesta entre medias, pero bueno, tempo morto. 1 minuto 43 segundos para chegar ao descanso. Máis 9 Monbus Obradoiro, Leima Básquet Coruña. 26 Obradoiro 35. Sensacións, Miguel. Pois unha lástima, o que comentaba antes, porque eu creo que nestes últimos 2 minutos o Leima tuvo oportunidade de acercarse no marcador, máis do que aparenta ahora mismo o resultado, estaríamos falando de outra cousa, pero bueno, queda este minuto 43 e a ver que nos depara. Oxalá se acerquen e teñamos un terceiro e cuarto período de poder a poder como estábamos fai un pouquiño. E por certo, Hoxe en Monbus Obradoiro falta tamén un xogador de rotación como o caso de Aitor Echeguren, un 4-5, un 4-75, o bilbaíno, 23 anos, ex xogador do Amix Castelló, que a mí é un xogador que evidentemente quizáis por nome non chama excesivamente a atención, era un xogador que ten certo tiro de rango de media distancia, un xogador que ten bons movimentos no poste, sobre todo cara a súa dereita, e xoga moi ben o bloqueo de continuación. Si lle vai a aportar seguro. Teñen unha plantilla moi compensada, moi compensada. Van ter de 2, non, casi 3 xogadores por posto, co cual van a estar sempre moi cubertos. De versatilidade. Exactamente. Entrevistaba eu recentemente a Fernán Varela, estado da Xunta do Brogan, e a Luis Casimiro, primeiro estado do Brogan, e a Tito Díaz, director deportivo do Brogan, na Voz de Galicia, e falábamos desa situación, ¿no? Das versatilidades que son tan importantes, das polivalencias. Había un director deportivo no Celta, no seu momento, Miguel Torrecilla Llanos, falando de fútbol, que falaba das polivalencias, e quedou esa frase cando moitos aínda non a empregaban, E máis nesta categoría, non? Na categoría que nos vamos a dar. E logo, porque no baloncesto moderno, Miguel, cada vez son menos importantes as posicións. Sí. Aínda que eu a veces eu recoñezo que son moi friki ou quizáis moi exigente comigo mesmo co tema das posicións, tamén o digo, Sí. Eu agora me recordácheme o que pasou onte coa selección española, non? Que desa da versatilidade de polivalencia. Pero eu, por exemplo, onte non entendín que Aldama estuvera todo o rato na liña de 3, non? Pese a que teña un bon tiro e que teña non sei que, cando nos facía falta un máis interior. Entón está moi ben que os xogadores sean versátiles, pero bueno, eu non veo a Felipe Dos Anjos estar todo o rato por a liña de 3, non? O quero estar intimidando aí con esa envergadura que ten, tipo Tavares, non? Sí, fallou o tiro de 3 agora Paul Jorgensen, pechou o rebote Junior Barrueta, subindo o balón Ole Lundqvist, minuto 14 para chegar ao descanso. Sergi Quintela sae na defensa e Iliman Diop invirto o xogo. Sergi Quintela, Canales Galán, lanza de 3, falla. Iliman Diop, aí Dida Cuevas, subindo o balón ante Sergi Quintela. Paul Jorgensen, que listo de Sergi Quintela, que tentaba roubar por detrás. E agora falta Felipe Dos Anjos. E antes falábamos na primeira semifinal.
non houve un xogador galego, Alberto Abalde, por lesión, que só estivo desgraciadamente nos Xogos Olímpicos de 2021. Eu botei en falta un galego como Tyson Pérez, de Sada, formado no Santo Domingo de Betanzos. Quizáis tamén outro galego como Jonathan Barreiro. Así a todo, hubo representación galega no Eurobasket, digamos, con pasado galego. Yancuba Sima, exxogador do Breogán, aínda que non tivo ficha, campeón da Copa Galicia 2018 en Marín, e exxogador posteriormente de Club Ourense Baloncesto. Yancuba Sima é Santi Justa, xogou 2 tempadas en Obradoiro e 2 Copas Galicia gañou. Exactamente. Por lo tanto, dos xogadores dos 12 da selección española, Yancuba Sima gañou unha Copa Galicia co Breogán e Santi Justa gañou 2 con Monbus Obradoiro. É certo que a selección, cando faltan certos pilares, e para min Alberto Abalde, fillo dun excompañeiro meu, iba a ser un pilar nesta selección, tiña que ser un pilar nesta selección, tuvo a mala sorte da lesión, como xa lle pasou en outras competicións, sí. E logo se abría moito, non? Porque con todas esas baixas, Alberto Díaz, Alberto Abalde, máis a xente que non pode ir e tal, ábrese un abanico para moitos xogadores dun nivel parecido, non? Os que diste e algún máis que podería estar. E aí se entra a veces as ideas que teña o entrenador, en este caso Escariolo, que bueno, co tempo que leva na selección, pois claro, non lle podemos discutir absolutamente nada, non? Pero sí que hai un abanico de xogadores que non son, digamos, top, pero que podrían estar igual que están o estuveron, pues Santi Justa ou Sansuperi ou quen sea. Hai un abanico grande de xogadores dun nivel moi parecido, e aí xa entras as preferencias de cada un, non? Tyson Pérez, eu creo que para sí. Para mí merecías. E Jonathan Barreiro, aunque ten un papel, non vou decir secundario, porque non é a palabra, porque é un xogador que está entrando en todas as rotacións de Unicaja, que pode facer tamén un bo papel nesta selección, non? Unha selección totalmente que tamén... de acordo. Totalmente de acordo. Aí está Lida Cuevas. E que de feito foi algunhas convocatorias, sí, que quedara nas últimas fora, non? Triplaza de Carlos Varela, que está xogando fantásticamente ben. Ole Lumbis falla. Chegamos ao descanso, 31-37. Máis 6 Monbus Obradoiro, triplaza de Carlos Varela, partidazo do xogador de Leima Basket Coruña, primeira mitade rematada. Miguel, sensacións, valoración, resumo. Pois, bueno, ao final parece que isto se vai acercar outra vez e que vamos disfrutar de un terceiro e cuarto interesante. Eu creo que Obradoiro está como máis armado por todo o que vimos falando, non? De que teñen moitos xogadores tal coñecidos, pero vexo a Leima como un equipo fornido, vale? O que único que lle falta é probablemente máis presencia en ataque, porque lle faltan xogadores que lle van a aportar, pero que están plantando cara a un Obradoiro que en teoría é un equipo superior, ¿no? Ainda que estén na mesma categoría. En principio, porque xa veremos como discurre a tempada. A tempada son moitos partidos, poden pasar moitas cousas. Eu espero e desexo que tanto estes dous equipos como Ourense esteñan na pelexa final na Liga, pois que un deles sea primeiro e que outro ascenda logo no playoff. Tristemente non poden ascender 3 e un nos quedará para a seguinte tempada. Exacto. Pero sería unha gozada que polo menos un dos 3 non puidera regresar á ACB e ter para a tempada seguinte a Breogán acompañado de outro equipo galego. Simplemente por reivindicar novamente o baloncesto galego antes de dar paso ao descanso. En 2 tempadas e media, nas últimas 2 tempadas e media en Unicaja, os dous galegos Tyson Pérez e Jonathan Barreiro gañaron 2 Copas do Rei, 2 Basketball Champions League, unha Copa Intercontinental e unha Supercopa de España, case nada. É así, son cousas que ao mellor fallanos non nos ocurrían, porque fallanos os equipos, bueno, porque casi se decían de memoria, non? E había poucos traspasos e tal, pero ahora mismo que casi os equipos non os recoñeces, pasan 3 anos e casi rotou todo o mundo, pois é un orgullo que haxa tantos xogadores galegos que teñan todas esos logros, non? E que sigan, porque ahora tamén veñen por abaixo xogadores e xogadoras que nesta mesma tempada están facendo unhas grandes competicións a nivel de seleccións inferiores, e temos varios campións e campeonas de Europa neste mismo grau. Así é, Paula Ginzo e Raquel Carrera, subcampeonas de Europa absolutas 2025-2023, Inés Sotelo, campeona de Europa sub-20, ao igual que a súa compañeira lucensa focense Marta Fernández, tamén bronce mundial sub-19 Inés Sotelo, e outros éxitos do baloncesto galego. Tempo de descanso, chegamos
Básquet Coruña 31, Obradoiro 37, 11 puntos de Paul Jorgensen en Básquet Coruña, 6 de Danilo Bernovic, entre otros, por parte de Monbus Obradoiro, 7 puntos de Ole Lumbis, 6 puntos de Alex Barcelo, 6 puntos de Junior Barrueta, 6 puntos de Alex Galán, un minutinho de descanso e volvemos co terceiro cuarto, co segundo tempo, na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto desta segunda semifinal 39 edición da Copa Galicia. Leima Básquet Coruña 31, Monbus Obradoiro 37.
Este partido tamén a primeira semifinal que gañou o Brogan 108-75 o Club Ourense Baloncesto. Saúdo de Millán Gómez cos comentarios dun histórico do Ferrol como é Miguel Piñeiro. Boa noite novamente, Miguel. Boa noite de novo. A ver que nos depara esta segunda parte do encontro. A ver se está igual de entretida que a primeira e vemos un bo espectáculo. Vais a ir Obradoiro, 6 arriba, con Leo Westerman na posición de 1, na posición de 2, Sergi Quintela na posición de 3, Junior Barrueta na posición de 4, Diego Sergei na posición de 5, Felipe Dos Anjos. Obradoiro repite o quinteto inicial, non? Se non recordo mal, pode ser? Sí, correcto, con 2 lucenses e 2 galegos. Por lo tanto, Sergi Quintela, Diego Sergei, vais a ir Básquet Coruña con Guillem Jou, Paul Jorgensen, vai xogar de base Paul Jorgensen. Aí está o ex do Fuenlabrada, o ex do Estudiantes, o ex do Oviedo, o ex de Palencia, Paul Jorgensen, cara Joanqui Mencía, balón para Guillem Jou. Aí está o xogador de Llagostera, recupera entre Felipe Dos Anjos e Leo Westerman. Aí está subindo o balón Leo Westerman, finta de 3, balón para Sergi Quintela, que colle o balón en 2 tempos, dirixe a xogada coa man esquerda, defendido por Paul Jorgensen, bloqueo de Felipe Dos Anjos, invierte Sergi Quintela, recupera Danilo Bernovic. O montenegrino que vai cara adentro, lanza, que canastra Danilo Bernovic na súa volta a España. O ex de la Laguna Tenerife montenegrino, aleiro de 2 metros, pero ademais un xogador que digamos moi alzado, non? Un xogador que ainda que mide 2 metros, que xa é unha altura importante, parece máis porque é un xogador moi corpulento, Miguel. Sí, ademais é balcánico. Os balcánicos todos teñen esa vamos a decir, ben entendida, Sí, sí. Suficiencia. Entonces vai ser un xogador que aporte, aínda que chegar a la última hora, pero xa verás como vai aportar moito e seguro que vai ir a máis. 34-37, anotou Bernovic o tiro libre. Xogar a 2 partidos no seu momento con la Laguna Tenerife en ACB. Que canastra de malabarista, de mago, de Sergi Quintela, botando baixiño. Aí está Guillem Jou. Ofrece Abdutiam, tamén Danilo Bernovic, está Paul Jorgensen, ofrece o bloqueo, Joaquim Mencía non o colle, Paul Jorgensen abre cara Danilo Bernovic que lanza curto, rebote Abdutiam, aí está Abdutiam facendo valer os seus 212 centímetros, Paul Jorgensen, balón para Guillem Jou que lanza de 3, curto, rebote Sergi Quintela. Aí está Sergi, cara Diego Sergei, entre lucenses anda o xogo, que canastra de Diego Sergei, titular hoxe, 34-41, xa 8 puntos para o lucense. Aí va Paul Jorgensen cara adentro, que velocidade, que fortaleza, que verticalidade, 36-41. Obradoiro está comenzando esta segunda parte outra vez moi agresivo na defensa, pero ahora encontrouse con Jorgensen que foi moi vertical, está xogando moi agresivo. Falta de Guillem Jou, o xogador de Llagostera, o Gironi, terceira falta. Xogador que ten que reivindicarse, xogador de 139 partidos en ACB, que se dice do. Aí está Sergi Quintela, vai cara adentro, lanza, falla, rebote Paul Jorgensen, balón cara Guillem Jou, anota en bandeja en extensión, reivindicándose o Gironi, Guillem Jou. Xa estamos donde queríamos, a 3 puntos aí para ter un partido igualado. Aí está Leo Westerman de 3, non é a súa especialidade, ten moitísimas, pero fallou e hai falta. Coido que en defensa de Leima Básquet Coruña, de Abdutiam, vai entrar en pista Vida Cuevas, o barcelonés, un base baixiño, un 78, mesma estatura que Facundo Campazo, sí, de 2 centímetros menos que de Wayne Russell, o base estadounidense do Brogan que xogou na primeira semifinal. Por debaixo do 1,80 xa a cousa está moi complicada para xogar a isto. Aí está Sergi Quintela, lanza el tiro flotante, falla, rebote Joaquim Mencía. Eu creo que unha vez que mirara nunhas estadísticas da ACB os xogadores máis baixos, non, eu creo que era o número 17, e creo que nos últimos 20 anos ao mellor sumáronse un par deles máis aí, non creo que avanzara moito o meu lugar, sabes? Pero é importante que te mantés moi ben. Sí, o intentamos.
Ahí está Paul Jorgensen. 16,2 puntos de media en los últimos playoffs con Fuenlabrada. Ahí está Joanqui Mencía. Anota el tiro libre adicional. Joanqui Mencía. 4,4 puntos, 3,4 rebotes a pasada tempada en ACB en Casademont, Zaragoza. 40-41. O sea que prima o que diste a polivalencia e tal, eu creo que estas oportunidades cando hai de espaldas, un contra un claro, hai que xogalo, vale, sempre. Eu a tempada pasada, incluso a veces aquí vendo a Lema, había oportunidades de xogar esos un contra un e a veces sacaban o balón fora. Este é un caso claro donde hai que aproveitarlo, es decir, un xogador como Mencía, aí no, de verdad no poste baixo, de un contra un, hai que aproveitarlo. Vai ser moitas veces incluso xogadas de 2+1. Anotó o tiro libre adicional Joanqui Mencía, polo tanto, empate no marcador, 4-1, 4-1. Leo Westerman para Felipe dos Anjos. Aí vai Felipe dos Anjos, o paulista, lanza contra Tabo, anota, canastra psicolóxica de Mombuso Obradoiro. Aí está Dida Cuevas, cara Joanqui Mencía, vai cara adentro, dobra cara Abdutian, canastra de Abdutian, o ex de Tizona Burgos. Volve a súa casa, volve a Básquet Coruña, tamén formado no Santo Domingo de Betanzos, como Tyson Pérez, Diego Sergei cara Felipe dos Anjos, canastra de Felipe dos Anjos, 2 puntos de Felipe dos Anjos, 4 consecutivos do paulista. Aí está Dida Cuevas, o barcelonés, abre cara Abdutian, lanza de 4 metros, curto, rebote Sergi Quintela, poderoso, botando por detrás das costas. Vai Dida Cuevas na defensa, pase coa man esquerda de Sergi Quintela, taponazo de Abdutian. Aí está Joanqui Mencía, balón de Dida Cuevas, cara Joanqui Mencía, canota, 4-5, 4-5. Telo que parar, Diego Epifanio que protesta a un dos árbitros, tempo morto en pista, 6 minutos 2 segundos, falta técnica a Diego Epifanio, 6-0-2 para rematar o terceiro cuarto, 4-5, 4-5, sensacións Miguel Piñeiro. Pois mira, eu creo que ahora Diego Epifanio está protestando, pero creo que ahora mismo non ten moita razón. Porque ahora mismo é un problema do que o Leima está xogando ben, está aproveitando moito. Esta técnica eu creo que un poquinho forzada por Diego para cambiar o ritmo do partido, non? Mais que pensando que teña razón. Bueno, está un partido onde eu creo, bueno, me gusta que este, non? Aí igualadiño e que se vexa de verdade. E o Leima ahora mismo o vexo máis metido no partido que Obradoiro, vale? Non é que haxa un xogo moi alegre, pero sí que está de verdad mostrando que queren gañar este partido aquí hoxe diante da súa afección. Coa afección de ambos os dous equipos e afección neutral, por suposto, afección neutral e afección tamén do Breogán, que xa se quedou a ver esta segunda semifinal, mañá final, televisada polos compañeiros da Televisión de Galicia, pola televisión pública. Na primeira semifinal gañou o vixente campeón, o Breogán, 108-75 a Club Ourense Baloncesto. Como diste, dous xogadores que te gustan, tanto Uxis como Lunkis, non xogaron todavía neste cuarto. E se isto sigue así, eu creo que Diego pronto os meterá na cancha novamente. Xa saben, baixas en ambos os dous equipos, Joe Cremo, o exterior, o escolta leiro de Básquet Coruña, baixa tamén o base Caio Pacheco. Por lo tanto, 9 fichas senior de Leima Básquet Coruña, que terá un tiro libre por esa falta, por esa técnica. Diego Epifanio, by Paul Jorgensen, anota 12,6 puntos por partido en liga regular a pasada temporada. Paul Jorgensen, 16,2 en playoffs e un superlativo 39,4 dende a liña de 3 puntos. Subindo balón, Mombuso Obradoiro, un arriba Leima Básquet Coruña, 4-6, 4-5. Creo que o primeiro momento do partido. Sí, eu creo que tamén. Non sei se a canasta inicial, pero creo que non. No, creo que foi unha tripla do Obradoiro. Felipe dos Anjos. Hai falta en defensa de Limane Diop. Esquecíamos tamén que Barcelo tampouco entrou neste... Barcelo tampouco entrou ahora no terceiro cuarto. Asomará seguro tamén. Balón para Mombuso Obradoiro, 14 segundos no reloxo de posesión. Aí está
Sergi Quintela Salvador. Ofrécese Leo Westermann, internacional con Francia. Ahí va, y paras en la línea de 3, lanza, falla, rebote Ilimane Diop. Falta de Felipe Dos Anjos. Por cierto, Ilimane Diop, que dicía que evidentemente que ten que dar para min 2 chanzos cada diante, porque ten 30 anos, é do 95, un xogador que ten 193 partidos na Euroliga, e como dixen antes, é internacional con España, 10 partidos con a selección española absoluta. Totalmente de acuerdo. Volve Goran Huskic, ese... Bueno, hai que decir que non sabíamos que iba a entrar cando comentamos isto, non xogamos con ventaxa de que estemos aquí ao lado do banquillo. Para nada. Ahí subindo balón, tira Cuevas o barcelonés. 14 partidos con Casa de Monzaragoza en ACB, 23-24. Está Carlos Varela, con esa canastra ao final do segundo cuarto, con un partidazo en defensa, en ataque. Ahí está Danilo Jacobo Díaz para Ilimane Diop, que anota. Goran Huskic impedíndonos a visión, pero anotó Ilimane Diop. A pique de recuperar Joanqui Mencía, 3 arriba, Leima Basket Coruña, que lógicamente é a súa máxima vantaxe no partido. Perde o balón, Sergi Quintela, recupera Basket Coruña. Estás a adaptar con esto do saque rápido, Xa entra Barcelo tamén. Está Goran Huskic, agora sí, e Alex Barcelo. Goran Huskic, serbio, Alex Barcelo, estadounidense de Phoenix, Arizona. Dida Cuevas, Carlos Varela. Ahí está Dida Cuevas, que lanza dende lonxe. ¡Qué tripla! ¡Qué tripla de Carlos Varela! 5-1-4-5. Más 6, Leima Basket Coruña. Falta de Ilimane Diop. Falaba con Miguel Juane, ¿no? Na primeira semifinal. Cando os pivotes saen a defender tan longe, ¿no? Ás veces os problemas que teñen. Corres a veces este risco, non? Porque saen moito e se encontra con xogadores máis rápidos que a eles. Pero bueno, esta el douse conta ahora mismo que non tiña que facela, non? Que podería estar igual de agresivo, pero un poquinho máis alexado do xogador do Obradoiro. Baixándolle unha marcha, non? Exactamente. Aí está Goran Huskic. Finta. Refinta, balón para Leo Westermann. Dobla, cara Goran Huskic, taponazo de Bras Makashi. Ahí está Jacobo Díaz. Falla. Anota Ilimane Diop, el tapón. Leo Westermann sobre Ochan. 8 arriba Leima Basket Coruña. 5-3-4-5. Anotou Ilimane Diop aí co palmeo. Facendo ben o balance ofensivo. Antes falábamos dos éxitos de España, Leo Westermann, y lembrarás aquella exhibición de Eurobasket 2015 de Pau Gasol nas semifinais contra Francia en Lille, ¿no? Coa prórroga e tal. Naquela selección francesa estaba Leo Westermann, que gañou o bronce. Pues mira, de eso non me lembraba. A verdad que non. Son moitos anos de éxito da selección española. O Obradoiro dende hai moitos anos ten unha iniciativa fantástica que se chama na que xogan xornalistas, patrocinadores, afeccionados, mesturámonos os xornalistas con xogadores e tal. Eu cando na primeira tempada que estivo no Obradoiro xoguei con el, pasáballe continuamente o balón, e ao acabar o partido dixelle a Leo Westermann: paso o balón para que poidas presumir de que eu te asistí. Seguro que o recorda, Sí, con seguro, moito cariño. Seguro. Dida Cuevas co balón. Aí, lanza de 3, agora non. Airball. Non era o momento, son esos momentos de que, bueno, estás xogando ben, te encontras con confianza, pero quedaba moito tempo todavía e aí había que buscar mover máis o balón. Aí entra o base de Mieres, Alonso Grela, e marcha Leo Westermann, que protesta a un dos árbitros. E falando de circulacións de balón, o que lembraches antes, tanto Moncho Fernández como Moncho López, os seus equipos sí que lles encanta esa circulación de balón. Exacto. Les encanta. Un baloncesto moi bonito de ver. Subindo Alonso Grela o balón, aí está Alex Barcelo, o ex de Heidelberg, na Bundesliga alemá.
para el 4.60, falla, rebote. Abdutiam, Jacobo Díaz Alejano, un quinteto muy alto. Agora Leiva Básquet Coruña con dous interiores como Brasma Caxe o 4, Abdutiam o 5 e Jacobo Díaz Alejano con seus 2.06 na posición de 3. Aí lanza, falla o madrileño, rebote Junior Barrueta, o aleiro de Miami, nado en Miami. Aí está Goran Huskic, Alex Barcelo, 5-3-4-5, parcial aberto de Leiva Básquet Coruña. E hai falta de Brasma Caxe, que por certo foi titular na final e na semifinal do Afrobásquet. Na posición de 4 e na de 5, todo un xogador ex-NBA e campeón da Liga CB neste 2025 como Bruno Fernando, xogador do Real Madrid. Dicías, Miguel. Mira, que este último ataque do Leima foi un ataque desos que non se circulou o balón. Exacto. É dicir, tuvo Didá, que solo un pase, e ao final, bueno, o tiro, pois claro, foi un tiro un pouquiño forzado e non entrou. Para min é clave, non? E o Leima, se estuvo esta remontada, é precisamente por facer mover moito balón e rápido, cerrar moi ben o rebote defensivo e correr. Anotou os dous Alex Galán, o ala pivote, o ex do Básquet Coruña, subcampeón europeo sub-20 no seu momento, nunha final que perdeu contra Israel. Comentei na eu en Radio Marca. Aí está Dida Cuevas, o barcelonés. Balón para Abdutiam. Dida Cuevas entre dous ex de Tizona Burgos. Cancela o tempo morto Diego Epifanio. Entra Paul Jorgensen e marcha Dida Cuevas. Paul Jorgensen que vai xogar na posición de un. O ex do Fuenlabrada, Oviedo, Estudiantes e Palencia. Por lo tanto, vai ser o seu quinto equipo na primeira na antiga Levouro. Por certo, Básquet Coruña, que a priori, en principio horario fixado é venres ás 9:15 no Coliseum. Os partidos da casa. Aí lanza Abdutiam de 6 metros. Que canasta de Abdutiam. 10-8 arriba. Leiva Básquet Coruña para tempo morto. Agora sí, de don Diego Epifanio. 5-5-4-7. Canastra fantástica de Abdutiam. A 2 minutos 22 segundos para chegar ao final do terceiro cuarto. Sensacións, Miguel. Mira, estabas dicindo, antes de comentar isto, estabas dicindo que o Leima vai fichar como toda a tempada os venres. Ás 9:15, polo tema de que, lóxicamente, un multiusos. Ten que estar para outras hai cousas. Hai moitos concertos, de feito, seguramente, sexa o recinto máis importante de Galicia, bueno, sen ninguna dúbida. Sin dúbida, sí. A nivel de concertos, entón, por iso, venres 9:15. Moi ben, pois ao que referías ahora, eu penso que o que está pasando é que o Leima se está creendo ahora mismo que pode gañar este partido. Con 9 xogadores senior, Exactamente, cree que está gañando. E o Obradoiro creo que entrou nunha fase de que veía que sin facer grandes cousas iba adiante no marcador, pero ahora mismo se está complicando, é decir, quedan 2 minutos para terminar este tercer cuarto e 8 puntos é unha diferencia, bueno, que hai que ir remontando. Eu penso que o Obradoiro vai apretar ahora moito máis en defensa a partir de agora, e forzará ao Leima nesos ataques a que sexan máis longos e máis traballados. Vai sacar a súa pizarra, xa sacou Diego Epifanio, que lle vi que conversa cun dos árbitros. Pero bueno, mira, Leima, todo el Alonso campo Grela, ahora, Julio Barrueta, Goran Huskic. Leima quere retrasar o ataque do Obradoiro ahora mesmo, está poñéndose ainda que solo sexa para molestar, non a intención de robar balón, pero sí coa intención de retrasar o ataque de Obradoiro. E agora, a 2 minutos 12 segundos, será novamente balón a favor do Mombus Obradoiro. Conversa un dos árbitros con Carles Marco. Seguramente Carles Marco non quería que esta presión acabase en unha falta tendo como teñen os bonus, non? É unha presión para molestar, non para isto. Falta en defensa de Leiva Básquet Coruña, que aproveita co primeiro tiro libre Goran Huskic. Terceiro punto do serbio. Lanza segundo, tamén anota. 5-5-4-9, a 6 se coloca Mombus Obradoiro. O 10 veces campeón autonómico. Sube o balón Paul Jorgensen, balón para Abdutiam.
Ahí a Jacobo Díaz que abre, cara a Bras Makashi que lanza, curto, rebote ofensivo de Bras Makashi. Ahí Jacobo Díaz, ahí va yo madrileño, va cara adentro, abre para Paul Jorgensen que lanza. Tripla de Paul Jorgensen. 16,2 puntos nos pasados playoffs da primeira fer. Mais 9, Leima Basket Coruña, máxima vantaxe. Ahí está o asturiano Alonso Grela, cara Alex Barcelo, o de Phoenix, lanza de 3, falla, rebote longo para Junior Barrueta que recibe lanza. No es un buen tiro de Barrueta. Dende Ochan de Abdutiam. Sube o balón Carlos Varela, botando por detrás das costas. Abre o perfil esquerdo, está Paul Jorgensen, ofrece o bloqueo a Abdutiam. Ahí está Paul Jorgensen, 8 segundillos, consumido 2 tercios de posesión. Carlos Varela finta, va a lanzar de 3, lanza, falla, rebote para Jacobo Díaz, facendo valer o seu Deus 0-6. Paul Jorgensen abrindo cara a Carlos Varela, con confianza, lanza, tripla de Carlos Varela, a súa segunda no partido, xa leva 6 puntos, máis 12 Leima Basket Coruña, máxima vantaxe do equipo adestrado por Carlas Marco. Vaya Alonso Grela cara adentro, falta en defensa de Leima Basket Coruña. Volve a pista Ole Lumbis para aportar ritmo e físico defensivos. Miguel, sí. clarividencia en ataque, por supuesto. Sí, eu creo que ahora mismo o Obradoiro ten un problema, sí, le están atacando moi ben, Jorgensen está xogando fenomenal, Varela lle está seguindo e incluso están dominando o rebote ofensivo ahora mismo Leima, cosa que Obradoiro non se pode permitir co equipo que ten. Non pode permitir que lle este dominando o rebote, tanto en un aro como no outro. Falta Joshua Obradoiro, Diogo Brito Aleiro, portugués, o ala pivote sueco Denzel Anderson e o pivote Aitor Echeguren. Diogo Brito mañá, 2:15 contra Alemania. A Vicente campeón do mundo en Riga, 2:15 a Portugal de Diogo Brito, xogador do Obradoiro, de Rafa Lisboa, xogador do Club Ourense Baloncesto. Lanza Alonso Grela, nota o base de Mieres, promocionado en da canteira do Obradoiro, contra unha Alemanha onde xoga dous campeóns do mundo con pasado galego, Justus Holland no Brogan, Andreas Sous no Obradoiro. Aí está Paul Jorgensen subindo o balón, anotou Alonso Grela os dous, 6-1, 5-1. A 10 se coloca Monbus Obradoiro. Aí Paul Jorgensen de 3, lanza, falla, rebote de Bras Makashi, que se xira, lanza, falla, rebote para Paul Jorgensen. A piques de recuperar Alex Barcelo, que bo manexo, aí botando baixiño Paul Jorgensen. E falta en defensa do Obradoiro, a 18 segundos, 7 décimas para matar o terceiro cuarto. 10 arriba Leima Basket Coruña. É o que estábamos falando antes, quero decir, Leima que lleva ahora 2 rebotes ofensivos no mismo ataque e vai ter ahora 2 tiros libres. Todo eso o produce que non ten o Obradoiro ahora mismo control do seu rebote defensivo e sin ese control non van a poder remontar este partido. Anota primeiro Jorgensen, que xa leva 18 puntos. Anota o segundo, máis 12, igualando a súa máxima vantaxe. Hai trocos. Entra Leima Basket Coruña. Unha nova rotación. É o caso de Santiago Martínez, o aleiro. Subindo o balón Ole Lumbis. Ole Lumbis. Vai cara adentro, defendido por Carlos Varela. Ole Lumbis, taponazo de Bras Makashi, pero non valía. Canastra fantástica de Ole Lumbis. 6-3, 5-3. Bras Makashi en pista después de ganar. A piques de anotar desde campo propio Santiago Martínez, o aleiro de Basket Coruña. A unha man. Chegamos ao remate dun terceiro cuarto dominado e liderado por Leima Basket Coruña, máis 10. 6-3, 5-3. Valoración deste terceiro cuarto, Miguel Piñeiro. Pois mira, é un máis 16 para Leiman, sí. Porque creo que fora de 6 puntos abaixo, non, ao descanso. Sí, 3-7-3-1. É moita diferencia. Eu creo que está consentindo Obradoiro nese tema de non está controlando o rebote defensivo nin ofensivo, está deixando a Leima correr e así o vai tener complicado, porque ahora mismo está moi enchufado o Leima
todo vai depender, eu creo, que dos primeiros 3-4 minutos do último cuarto. Si Leima consigue seguir así de enchufado, Obradoiro vai ter realmente difícil para poder gañar este partido e enfrentarse mañana a Breogán. Aí ese intento de canastra de Santiago Martínez Granda, o galego, o xogador que debutou na ACB co Leima Basket Coruña na penúltima xornada tempada pasada en Murcia, xogando 53 segundos. O xogador da Coruña, aleiro dun 92. Xogador da Escola Básquet Xiria, o equipo de Carballo vencellado, o Leima Basket Coruña, que fai un traballo moi importante para axudar na competición, nos adestramentos e na formación ao Leima Basket Coruña. Por suposto, importantísimo tamén. Tamén quero lembrar un poquinho a Charlie Uzal. Sen dúbida. Que leva aquí ahora 2 anos con un papel moi importante no Leima. E máis un ano como este non que casi tens que empezar de cero, non? Fichando a 12 xogadores novos prácticamente. É un traballo que eu creo que en certos momentos moi agradecido, pero noutros momentos estás tamén sempre aí, que todo o mundo pode opinar de se o faz ben ou faz mal, se o que traes, e a veces non podes traer todo o que queres, non? Ninguén pode traer a todos os xogadores que quere. Vai xogar Obradoiro con Alonso sobre la posición de 1, Alex Barcelona posición de 2, Ole Lumbis na de 3, Alex Galán na de 4, Goran Huskic na de 5. Ahí está Ole Lumbis, balón para Goran Huskic. Ahí no poste, ante Ilimane Diop, ante Internacional con España Ilimane Diop. Ahí está Goran Huskic a su perfil izquierdo, falla, rebote Ilimane Diop. Balón para Dida Cuevas, Guillem Jou, Danilo Bernovic, Joan Quimencía e Ilimane Diop, o quinteto inicial deste cuarto de Leima Basket Coruña. Dida Cuevas ten tempo espazo, lanza de 3, falla, rebota Alonso Grela. Aí está o base de Mieres. Eu creo que ese balón foi tocado incluso, un medio tapón aí. Sí, punteado, eu tamén creo, sí. Goran Huskic invertindo cara Alex Galán, que lanza de 3, triplazo de Alex Galán, 6-3, 5-6. Anota Alex Galán, segunda tempada no Fontes do Sar. Falta de Alonso Grela sobre Dida Cuevas. Estades a seguir estas dúas semifinais na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, 39ª edición, mañá ás 8 da tarde cos compañeiros excepcionais da Televisión Pública de Galicia. Vai sacar o escolta de Llagostera, o Gironi, Guillem Jou, 139 partidos en ACB, o xogador de Manresa, por certo, único representante español esta tempada na Eurocup, o Básquet Manresa, adestrado polo galego Diego Campo, seleccionador absoluto da República Checa. Aí está Dida Cuevas, Guillem Jou, lanza de 3, falla, rebote para Ole Lumbis. Subindo balón o sueco, vai cara Goran Huskic, que finta cara esquerda, nota contra Tabua, máis 5, Leima Basket Coruña. Que canastra, que fundamentos técnicos, Miguel, de Goran Huskic. Tempo morto en pista de Carlas Marco, 8 minutos, 41 segundos para chegar ao remate do cuarto. Quizáis sí, quizáis non do partido, máis 5, Leima Basket Coruña, 6-3, 5-8. Pois mira, novamente, non, asociación entre Huskic e Lunkis, outra vez, dándolle resultados a Obradoiro. Eu creo que a clave está no que decíamos antes, é dicir, Obradoiro está apretando en defensa e ahora mismo sí está dominando o seu rebote. En ataque teñen calidad para meter puntos, co cual eu creo que a clave é a súa agresividade en defensa para poder contrarrestar o traballo que está facendo magníficamente ahora mismo Leima, con menos recursos a priori, pero que está dando batalla e que eu creo que vai a dar hasta o final. Por certo, que tiven algunha mensaxe, non, de algún afeccionado que me preguntaba por que hoxe non está o videomarcador que había habitualmente na ACB durante a tempada pasada. Descoñezo, sinceramente, se é unha cuestión puntual ou non, pero evidentemente é certo que
cando viña o ano pasado a cubrir algún partido e outros como espectador, sí que se me fai raro non ver aí o videomarcador, pero bueno, a súa razón saberá, descoñezo. Sí, non sei se teñen obligación de telo na LEP ou non. No, eso seguro que non. Pero bueno, de todas maneiras, bueno, ni na CB porque no Brogan non o hai, estamos á espera. Digo, estamos á espera eu como lucense, non? Está igual suficientemente cuberto cos dous videomarcadores. Sí. Claro, quero decir, para que se me fai raro, miro cara arriba e non… Subindo o balón, Didac Cuevas, o barcelonés, ex de Tizona Burgos. Ataque importante para Leima, Sen dúbida. Recibe Limane Diop, lonxe da súa a priori zona de influencia. Aí está. Aí falta en defensa de Alex Galán. Sempre lembro unha cuestión, Miguel, e moitas veces creo que se esquece a importancia do número das faltas nun derradeiro cuarto, porque moitos partidos se deciden nos tiro libre e moitas veces non se repara niso. Empezas a falar de… Hai un exceso de estadística, na miña opinión, ás veces no baloncesto e outras cuestións, e o tema dos tiros libres, e sobre todo ante equipos onde hai apenas detalles. Leima Basket Coruña e Monbus Obradoiro hoxe. Pois mira, moitas veces o baloncesto é como todo, pero ten unhas reglas básicas, non? É dicir, controlar o rebote, non ter perdas de balón, ter un bo porcentaxe no tiro. E o tiro libre é o único tiro que é sempre igual, entonces debería de haber un porcentaxe, máis en categorías altas e tal, un porcentaxe alto. Mira, tío, que penalizou os tiros libres onte a España, por exemplo. Exacto. O vixente campeón do Eurobasket como é España, polo menos aínda o é. Aí a tripla anotada agora por Leima Basket Coruña. 6-6, 5-8 máis 8. Mira, esta falta ahora é da que diste. Non era necesaria porque Obradoiro tiña controlado o balance defensivo. Sí. E ao final, mira, se meten en 3 xa e quedan 8 minutos prácticamente, Es decir, con outra máis se meten en bonus. Correcto. E a tripla anterior de Leima Basket Coruña e Joan Quimencía, 4,4 puntos, 3,4 rebotes. A pasada tempada en ACB tamén xogou anterior. Un luxo para Leima Basket Coruña, un xogador que competiu na FIBA Europe Cup as dúas pasadas tempadas. Aí está Didac Cuevas, bloqueo de Joan Quimencía, curto o lanzamento, rebote de Alonso Grela, o xogador promocionado en da base do Monbus Obradoiro. Aí vai o Chan, Alonso Grela protexendo ben co corpo. Recupera Basket Coruña, transición rápida, pero non vale o saque. Vale Diego Epifanio con dos árbitros. ¿Cómo queremos a Diego Epifanio, Miguel? Dime, que non estaba atento agora, estaba mirando para Diego que lle comentaba os árbitros. No, digo que cómo queremos a Diego Epifanio, Claro que sí. Mais normalmente sempre se dirixe aos árbitros con… Moitísima educación. Sí. Como se dirixe a todo o mundo. Sí. Eu ano pasado eu fui un socio ano pasado de Leima, solo vi un par de partidos desesperado, pero bueno, a situación é que era tamén xa moi complicada. No, e ás veces o que comentas ti, eu lembrome, por exemplo, un partido en Málaga, no que eu creo que, por exemplo, forzou a técnica entrando na pista, no? O que falabas ti de, ás veces… Esas son xogadas de entrenador, non? Sí. Lolo Sainz era un maestro neso, por exemplo. Falta de Obradoiro, será balón para Basket Coruña. O tema das faltas. Entra en bonus Obradoiro a 7 minutos 14 segundos. 0 faltas de Leima Basket Coruña, que está máis 8. E Obradoiro se acerca, pero non consigue estar aí na pomada todavía, Vai ser balón para Danilo Bernovic, o aleiro montenegrino, 2 metros. Basket Coruña xogando Limane Diop, Paul Jorgensen ofrece Limane Diop, pero que non foi unha decisión acertada e apareceu aí para despechar como se fose fútbol cun despexo Ole Lumbis ou prácticamente cun smash de voleibol. Non lle quedaba outra porque a diferencia de estatura era considerable e non lle quedaba outra, non podía agarralo. E Limane Diop, aí está con Paul Jorgensen, defendido por Alex Galán. Paul Jorgensen atacando a un ala pivote, lanza, falla, pero hay falta. Bueno, límite da bucina, tiros libres. Si mete esa entrada sería de moito mérito, porque despois de salir aquí botando era un medio gancho coa esquerda, era complicado, porque estaban defendendo ben, Porque ademais Alex Galán ten bo desplazamento lateral para ser un 4. Volve a pista Jacobo Díaz Alejano por Danilo Bernovic. Jacobo Díaz Alejano, madrileño, 2-0-6, o ex de Granada, xogador madrileño,
30 partidos en ACB, todos eles na ACB 22-23 con Covirán Granada. Paul Jorgensen anota o primeiro tiro libre. O que falabas antes, xa están en bonus, Claro, Obradoiro, Sí, sí. E Básquet Coruña 0 faltas. Con 9 fichas senior hoxe. Aí está Paul Jorgensen, segundo tiro libre, anota. Xogador super fiable. 6-8-5-8 máis 10. O equipo adestado por Carlas Marco, campeón da Liga Francesa con Paris Basketball esta primavera. Equipo Euroliga. Fai moi ben Leima retrasar estos ataques de Obradoiro, sabes? Porque saben que probablemente teñan máis calidad en ataque estático se teñen moito tempo e lle están retrasando esa chegada ao ataque. Boa defensa agora de Jacobo Díaz contra Alex Galán. E xa se prepara en pista, está a 1 centímetro de nós Sergi Quintela. Aí está Joanqui Mencía xirando cara a esquerda, abre cara a Paul Jorgensen que lanza de 3, falla, rebote Joanqui Mencía, rebote ofensivo de Leima Básquet Coruña. Taponazo de Junior Barrueta pero con falta. En breve vai entrar o escolta galego, escolta lucense Sergi Quintela. Non temos repetición, pero esa falta sí que non a vexo tan clara, No, tampouco. E vai entrar Carlos Varela no Básquet Coruña. E marcha Guillén Jou. Vai cos tiros libres Joanqui Mencía. Se anota os dous, igualaría a máxima vantaxe de Leimas Básquet Coruña, que foi un +12. No caso do Obradoiro, foi un +13. Aí está Joanqui Mencía, co dorsal número 2. O ala pivote de Básquet Coruña. Anota o primeiro, punto 69. Anotación moi baixa no Obradoiro, 58 puntos nada máis, quedando 6 minutos. Entra o Mopeiro para limpar a suor, para que evitar lesións. E vai volver a pista Goran Huskic, o pivote serbio ex de Básquet Coruña, parando con Diego Epifanio, que xa se coñecen sen falar directamente. Terceira etapa con él despois de San Pablo Burgos e Básquet Coruña. Ascendeu cos dous equipos. Oxalá ascenda con Mombús Obradoiro. Máis cedo que tarde. Vai Joanqui Mencía co tiro libre. Falla. Esperamos dous ascensos galegos, as dúas plazas de ascenso, esperamos que sellan de equipos galegos, que se repartan entre Mombús Obradoiro, Leima Básquet Coruña e Club Ourense Baloncesto, e que se manteña, por suposto, Brogan. E que na Copa Galicia 2027 estemos falando de 4 equipos galegos na Liga ACB. 6-9-5-8 máis 11. Subindo o balón Ole Lumbis. O supercombo, como digo eu. Pase, escolta, Leiro. Ole Lumbis, o sueco. Ex do Oviedo. Alex Barcelo, aí está o de Phoenix. Defendido por Paul Jorgensen. Balón para Goran Huskic, lanza en suspensión de tiro libre. Balón, rebote ofensivo de Alex Barcelo, balón de Junior Barrueta, de dereita a esquerda, Carole Lumbis, que se esvara, pero mantén o balón no seu poder. Junior Barrueta lanza de 3, triplaza dun tirador excelso, como é o aleiro de Miami. Junior Barrueta recupera Ole Lumbis, pase extra de Junior Barrueta, Carole Barcelo falla a tripla e hai falta en defensa sobre Ole Lumbis, retira, cancela o tiro libre, perdón, o tempo morto, Carlas Marco. Un triple, unha perda de balón aí que bueno, poden acercar ahora mismo a Obradoiro, ten dous tiros libres. Ole Lumbis. Non sei se che dixen que era debilidade persoal, díxeno igual se te Sí, dixeche, se te por si nota. acaso non se notara. Anota o primeiro Ole Lumbis. O que probablemente teña que aparecer en algún momento é Barcelo tamén, que hoxe non ten o día, pero este tipo de xogadores, cando chegan os últimos minutos, seguramente, aínda que non teña o día moi acertado, pode despertar, Anota. E colocas a 6.6963. Aí está Carlos Varela, que ben dobrou. Carandutian, que fallou. Colleu o seu propio rebote ofensivo, falta en defensa de Obradoiro. Eso hai que metelo sempre, esa canasta, eso hai que ser dous puntos fáciles ou un 2+1, porque a xogada de Carlos foi maravillosa, deixou un balón solo para empuxalo, Exacto. Vai Aldutian,
8,1 puntos, 5,5 rebotes a pasada tempada en primera fe, Ventizona Burgos. Como dicía o noso comentarista Miguel Piñeiro, un dos dous equipos de Burgos. Ascendeu outro San Pablo Burgos, anotou Abdutiam cos seus 2,12 metros. Vai co segundo, Abdutiam lanza, anota, 71-63. Entra Dida Cuevas e marcha Paul Jorgensen, pase por escolta. Oxe, xa saben, falta Caio Pacheco, o base brasileiro. Falta na pista xogando porque está nas bancadas. Campeón de América con Brasil, campeón do Afrobásquet foi o xogador de básquet Coruña Bras Makashi e, por suposto, o axudante Román Gómez, o galego. Jorgensen terá un par de minutiños de descanso e volverá seguro. Lanza Alex Barcelo, rebote longo para Joan Quimencía. Que se equivocou aí. Equivocouse, estaba fora do campo e non se dou conta. Fallo de concentración. Apláudelle Román Gómez, o campeón do Afrobásquet. Despiste mayúsculo tamén se lle pode chamar. Sí, correcto. Mais 8, Leima Básquet Coruña. 4 minutos 59 segundos. Non estaría mal unha prórroga. Aí está Ole Lumbis. Vai pola dereita, lanza en suspensión, canastra fantástica de Ole Lumbis. Aplaude Leo Westerman, que está Neuso Carón. E tempo morto en pista que solicita Carlas Marco e Román Gómez. A 6 volve a colocarse Monbus Obradoiro. 4 minutos 49 segundos. Só se consumiron 10 segundos desta última posesión. Ben pedido o tempo ahora por Carles Marco, ben pedido para reorganizar aí o tema e intentar manter esa ventaxa hasta o final do encontro. Ahora vai volver Westerman tamén, que é outro home peligroso en ataque e bueno, a ver que pasa aquí. Parece que Diego non conta con 2 años para este tramo final tampouco, por lo menos de momento. Pero hai tempo para todos. 98 partidos de Felipe 2 años na ACB. 2,18, mide exactamente o mesmo que o pivote Romaro Gil, o xogador xamaicano do Club Ourense Baloncesto que xogou a primeira semifinal da Copa Galicia e que xoga a súa terceira tempada no Pazo dos Deportes Paco Paz. Nun Paco Paz que xa saben, estás a xogar un torneo feminino, as Burgas Basket Cup. Hoxe con victoria do Durán Maquinaria Ensino Lugo ante o Perfumerías Avenida 7-0, 6-5. Mañá novos partidos, pasado tamén e a vindeira semana, venres e sábado, 4 equipos. Surne Bilbao Basket, campeón da FIBA Europe Cup. Gran Canaria, campeón da Eurocup, hai 2 tempadas. Río Brogan e o Club Ourense Baloncesto. Un Club Ourense Baloncesto que dende este 2025 creou e fundou un equipo senior femenino, do que nos aledamos moitísimo. Hai que ter en conta que Raquel Carrera é de Ourense. Empezou, se non me equivoco, en Carmelitas. Ao igual que Paula Ginzo, nacida en Santoña, pero ourensá, por suposto. Lanza, que tripla de Joan Quimencía. Raquel Carrera, que vive en Allariz así a todo, e como me dixo ela cando lle preguntei despois dunha entrevista na Voz de Galicia, pero que na Voz de Galicia sempre poñemos onde naceu, digo yo, que poño, Ourense ou Allariz? E díxome, estou censada en Allariz, e puse en Allariz. Claro. Vai entrar Alex Barcelo, de Phoenix, o escolta ex de Heidelberg. E marcha Ole Lumbist. En Carmelitas, allá nos estaba entrenando tamén Ángel Navarro a equipos femininos. E Suso Garrido, que estivo aí 25 anos en diferentes roles, e que é o primeiro adestrador do Durán Maquinaria Ensino Lugo esta tempada, ourensán, despois de 3 tempadas como axudante de Antonio Pernas. Aí está Goran Huskic, finta, vai cara dentro, lanza coa man dereita, colle o seu propio palmeo, coa man esquerda, canastra fantástica dun Goran Huskic, Miguel, que xogou moi ben a tempada pasada, especialmente en ataque na Liga CB. Que pase de Joan Quimencía, mate da Abdutia, mate do senegalés, xogo entre interiores, Miguel. Sí, un erro defensivo, o sea, un pase precioso, pero hubo aí un desaxuste porque estaba aquí, non podía Barcelo ali abaixo sin defender a nadie, non sei de onde ven o orixe do erro, habría que ver a repetición, pero
non é normal. Ahora mismo, quedando 3 minutos, este erro. E vaya tripla de Leo Westermann para colocar o seu equipo a 6 puntos. Balón para Danilo Bernovic, que abre cara a Abdutiam. Vaya canastra de Abdutiam, amosando o seu tiro na súa segunda tempada en Coruña, na súa segunda etapa en Coruña. Está metendo desde esa distancia neste partido, Están deixándolle aí un metriño, eleva de orar 3 ou 4 tiros desde o mismo Correcto. sitio. Aí vai Sergi Quintela. Falla coa man esquerda, co lefty como lle chama el. Rebote, Básquet Coruña. Joan Quimencia polo chan. Balón dividido para Danilo Bernovic, que o gaña. Entre Ledida Cuevas, para, temporiza, cae. Cuidado, Sergi Quintela. Por favor, que non sexa nada. Esperemos porque que no, foi moi feo, pero resbalou, non se queixa de dor. É duro como un penedo. Sergi Quintela Salvador. Aplausos do público. Sí, pero pensache como a mí, ¿verdad? Sí, que resbalaba coa rodilla, que parecía que se lleva un pouco. Sí, e tamén porque o quero demasiado. Bueno, demasiado nunca é. Pero evidentemente coñezo onde hai moitos anos, lucense, exxogador do Brogan, moita experiencia en ACB, xogador de BCL, de Basketball Champions League, xogou 4 partidos en Lugo, el como lucense co Brogan e gañou os 4 da BCL. El e o seu irmán Eric Quintela. 7-8-7-0. Vai sacar Dida Cuevas de saque lateral. Que por certo, Eric Quintela xogou un partido moi serio na Como sempre, semifinal, como sempre. Abdutiam, Paul Jorgensen. Balón para Danilo Bernovic, o montenegrino. Aí está Paul Jorgensen, abrindo Danilo Bernovic, finta, vai cara a súa dereita. Esgotou, posesión, Leima Básquet Coruña, defensa excelsa de Monbus Obradoiro, que recupera. Aí subindo balón Leo Westermann. Balón para Goran Huskic, entre dous bases altos, poderíamos decir. Leo Westermann e Goran Huskic, un pivote, un base, un corpo de pivote como é. Goran Huskic perdeu o balón, Alex Galán, pide tempo morto, Don Diego Epifanio. Balón para Dida Cuevas, xogando campo ofensivo, mira de reollo marcador, ofrece o bloqueo, Abdutiam, sae Paul Jorgensen, como se fose un terceiro home no fútbol, recupera Leo Westermann, 2 para 1, aí vai Leo Westermann, vai dobrar, cara atrás, onde aparece Junior Barrueta, que anota, non aportou o pase máis seguramente previsible, aportou o pase que viña facendo de tráiler Junior Barrueta, o aleiro de Miami, que anota a canastra para colocar a 6 ao Monbus Obradoiro. 1 minuto 50. Outro ataque importantísimo para Leima. Aí está, Guillem Jou, Dida Cuevas, finta, entre Catarán Sando Xogo, Guillem Jou de 3, falla, rebote, Alex Galán Pozo, Leo Westermann rápido cara a Alex Barceló. Falta de Dida Cuevas, que se laya, tamén esperemos que non se echa nada. Volve a pista Ilimane Diop. E marcha Abdutiam. Center por center, pivote por pivote. Tamén vai entrar Jacobo Díaz Alejano na posición de 3. E vai entrar Joan Quimencia na posición de 4. Polo tanto, Miguel nuevamente quinteto alto. Jacobo Díaz Alejano no 3. Guillem Jou no 2. Ah, no. Jacobo Díaz Alejano no 3, correcto. Jou. Joan Quimencia no 4, Ilimane Diop no 5 e Guillem Jou, que é moi alto, no 2. E Paul Jorgensen no 1. Leo Westermann, picadiño, toca Guillem Jou. Mira como era, saleu moi ben a frenar a Westermann, pero sin facer falta. Aprendeu da outra vez, nesa axuda. Aí está Goran Huskic. Por debaixo das pernas, non recupera Ilimane Diop. Minuto 20, subindo balón Joan Quimencia. Ofrécese Paul Jorgensen, xoga co tempo, temporizando. Leima Básquet Coruña, marcando xogada coa man esquerda. Ofrece o bloqueo Ilimane Diop, colleo para Paul Jorgensen pola dereita. Lanza de 3, airball, rebote, Guillem Jou, balón que recupera. Atención, Joan Quimencia que lanza, canastra, que pode ser psicolóxica. 8-0-7-2, máis 8, Leima Básquet Coruña, 58 segundos para o remate do cuarto. E quizáis sí, quizáis non, do partido. Agora mesmo este balón foi un regalo, ter dominado ese rebote, perdelo desa maneira, isto pode ser o partido, Segunda semifinal, Copa Galicia, mañá, final ás 8, aquí, no Coliseo da Coruña.
Mira Román Gómez como bota unha ollada, o axudante que segue en Básquet Coruña, coñece perfectamente a Diego Epifanio, traballou estes 3 anos con él, achegouse sen disimular a ver que facía o banquillo do seu amigo, ex compañeiro Diego Epifanio. Román Gómez, campeón do Afrobásquet con Angola. Por certo, un melillense pero afincado en Sarria, en Lugo, como é Miguel Ángel Ollo, seleccionador costamarfileño neste pasado Afrobásquet, e cun adestrador axudante lucense, galego, como é Pablo Abuín. E antes falamos do Eurobásquet, xa dixen, Diego Campo, galego, ex-adestrador de Guillem Jou en Básquet Manresa, continúa en Básquet Manresa tras unha excelsa tempada onde xogou Copa, seleccionador absoluto da República Checa xogando Eurobásquet. Carretón para Barrueta, a ver. Aí. Pero recibe al Barceló. Paul Jorgensen botando entre as pernas. Bien defendido, lanza coa man esquerda, falla, rebote, Joaquín García. 50 segundos, Paul Jorgensen. Defensa Leo Westerban. Marca xogada Paul Jorgensen. Abre cara Joaquín Mencía. Non avanza metros, non avanza yardas. Leiva Básquet Coruña xoga co tempo, lanza de 3, Guillem Jou. Tripla de Guillem Jou. Mais 11, Leima Básquet Coruña, que salvo milagre vai gañar o partido, vai xogar a final contra o Río Brogan. Recupera Joaquín Mencía. 23 segundos, 22 segundos. Hai un decalaxe de 1 segundo e 8 décimas, máis ou menos. Celebra o Guillem Jou. Mais 11, 8-3, 7-2. Remonta, porque chegou a gañar o Obradoiro por 12-13 puntos. Joaquín Mencía. Vai Joaquín Mencía cara adentro, toca co pé Goran Huskic, como se fose un defensa central. Celebra a afección de Leima Básquet Coruña. Celebra o equipo adestrado por Carlas Marco. Marcha Joaquín Mencía e Leima Básquet Coruña, que vai xogar a final mañá contra o Río Brogan. Vai xogar Leima Básquet Coruña buscando a súa. Aí o balón que está debutando en Copa Galicia, Anxo Soto, acaba o partido, 8-3, 7-2, pídelle Diego Epifanio aos seus xogadores, ao seu banquillo que non proteste. Leima Básquet Coruña, finalista, gañou por 11 puntos, remontando a Monbuso Obradoiro tras unha excelsa segunda metade, 8-3, 7-2, repoñéndose as baixas do base Caio Pacheco e do escolta Jou Cremo. 8-3, 7-2, Básquet Coruña buscará mañá a súa segunda Copa Galicia, gañou a primeira no ano 1996, o Brogan buscará a 16ª. Miguel Piñeiro, valoración do partido. Pois eu creo que finalmente totalmente merecida a vitória de Leima. O Leima na segunda parte do encontro, terceiro, cuarto, mostrou verdadeiras ganas de gañar este partido. Obradoiro vin como un pouquiño como apagado, ¿no? Non sei se tamén a serie de partidos que tivo en esta semana e o que lle quedan, pois lle puido acusar no tema físico, pero realmente o Leima estes últimos cuartos o xogou con moita máis cabeza e sabendo o que tiña que facer. Obradoiro vin un pouquiño máis despistado, non? Polo tanto, merecido, sin ninguna duda, a vitória da Leima hoxe. Aplauden os xogadores do Obradoiro, tamén os xogadores que non competiron, a súa afección. Celebran os xogadores do Leima Básquet Coruña coa súa afección. 8-3, 7-2, 21 puntos de Paul Jorgensen, 14 de Joaquín Mencía, 8 de Dida Cuevas, 9 de Danilo Bernovic, 8 de Limane Diop, 6 dun excelso Carlos Varela, 10 de Abdou Tiam, 2 de Jacobo Díaz Alejano. Gañou o equipo de Carlas Marco por parte do Obradoiro, 7 puntos de Felipe dos Anjos, 8 de Goran Huskic, 6 de Leo Westerman, 2 de Alonso Grela, 11 de Junior Barrueta, 2 do galego Sergi Quintela, 6 de Alex Barcelo, 13 de Ole Lumbis, 6 do lucense do galego titular hoxe Diego Sergei, 11 de Alex Galán. 8-3, 7-2, celebran os xogadores do Básquet Coruña. Xogadores do Básquet Coruña coa súa afección están pedindo que lle paren a música ao speaker. Algún xogador de Básquet Coruña pensaba que nós éramos os speakers e non, xa fan o traballo de xeito excelso outros compañeiros. Miguel, se queres aportar algo máis? Pois nada, eu encantado de botar unha má aquí hoxe con vosotros, igual que o meu compañero Miguel Juane. Foi unha experiencia que xa casi tiña olvidada. Bueno, paseino moi ben, estuve moi a gusto. Esto ao final é unha festa do baloncesto galego e así ten que ser, despedir aos seus equipos como corresponde, e que mañá
sexa tamén un partido bonito, un partido entretido, e que nunca que o gañe o mellor. Vemos aquí as estatísticas transmitidas pola Federación Galega de Baloncesto. 42 rebotes Básquet Coruña, 26 Obradoiro, 18 asistencias ambos os dous equipos, 33,3%, un tercio de efectividade nos tiros de 3 Obradoiro, 43,6 nos tiros de 2, no tiro de 3 puntos Básquet Coruña 26,3, por lo tanto aí estivo mellor Monbus Obradoiro en 2 puntos, Básquet Coruña 48,5 en tiros de 2, 26,3 en triplas, 87,5 en tiros libres. Monbus Obradoiro 43,6 en tiros de 2, en triplas 33,3, un tercio, 82,4 en tiros libres, 26 rebotes, 16 máis tivo o Leima Básquet Coruña, 8-3, 7-2. Un placer narrar estas semifinais, estas dúas semifinais na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, unha aperta de que narrou o partido Millán Gómez cos compañeiros dun histórico do OAR Ferrol como Miguel Piñeiro. Viva o baloncesto galego. Mañá a final cos compañeiros excelentes da Televisión de Galicia, 8 da tarde, Coliseum da Coruña, Leima Básquet Coruña buscando o seu segundo título, gañou no ano 96, Río Brogan buscando o seu 16º título, segundo consecutivo. Mañá ás 8 da tarde no Coliseum da Coruña, Televisión de Galicia. Unha aperta dentro do Coliseum da Coruña, Federación Galega de Baloncesto.